Os que estamos aquí para facer unha asamblea constituinte. Polo tanto, algo así como facer a nosa propia constitución. Aprobar un programa político, un programa de acción política, un programa de intervención social, unos estatutos e unhas resolucións que pretenden dar resposta a algunhas das cuestións máis relevantes do momento político en Galicia. Pídovos a todas e a todos, animovos a participar de maneira activa. Somos ou queremos ser unha organización política moi participativa, moi interactiva, moi horizontal, en donde a transparencia ocupe o lugar que lle corresponde, e sempre en positivo. Nos interesa moito destacar que queremos construir, e para iso hai que ser propositivo e aportar ideas de maneira constructiva. É unha construcción conxunta e dun partido, ademais, que o dixemos reiteradamente, ten data de caducidade. Ás veces isto sorprende, construir un partido con data de caducidade, pois efectivamente temos data de caducidade no momento en que se consigan, en que acabemos os obxectivos políticos que nos propoñemos, ni un segundo antes, pero tampouco ni un segundo despois. Somos un partido líquido 2.0 para o século XXI. Alguén di que somos magmáticos ou gelatinosos, pero en calqueira caso, se xamos do grado de consistencia que querades, necesitamos un mínimo de organización, aínda que sexa mínima, para poder desenvolver as nosas actividades políticas. En Educación para a Paz, de onde eu proveño, facemos un xogo que se chama Felicito, Critico e Propoño, en donde tratamos de que o noso alumnado faga eses tres exercicios ao mesmo tempo. Non só que felicite, non só que critique, sino que tamén propoña. Bueno, pois eu vos animo, primeiro, a que nos felicitemos todos, que nos felicitemos todas por estar hoxe aquí, porque estamos constituindo un proxecto que queremos teña futuro e que forma parte dun proxecto máis amplo que queremos que sexa para os nosos fillos, para as nosas fillas, e que devolva a Galicia a súa dignidade. Tamén queremos criticar, esa é a tradición máis identificativa da esquerda. Queremos que se critique, e somos moi críticos. Polo tanto, vos animo a que fagades tamén as vosas críticas. Pero que non esquezades a felicitación e a crítica da proposición. É moi importante ofrecer propostas en positivo. Vos animo, polo tanto, a que fagades ese exercicio que eu lle pido moitas veces aos meus alumnos e as miñas alumnas, de felicitar, de criticar e de propoñer todo no mesmo acto. Somos un partido, ou queremos ser un partido, en construción permanente. Non hai absolutamente nada acabado, nin temos a verdade absoluta, nin queremos tela. Queremos compartila con outras forzas políticas. Polo tanto, o ánimo da xestora, o ánimo da mesa deste Congreso, temos moitísimo traballo por facer, temos que cumplir os horarios, e eu me propoño rematar estrictamente na hora establecida para facelo, e digamos que o proxecto que vamos a empezar a constituir hoxe está, como todas e todos sabedes, moi relacionado co compromiso por Galicia. Polo tanto, a nosa referencia en este momento está en ese proxecto. Temos absolutamente todo por facer. Fixemos moito nestes tres meses, quizás moitísimo máis do que pensábamos ao principio, cando empezamos a reunirnos. Pero, en todo caso, está absolutamente todo por facer e todo nas vosas mans. Parabéns e moito ánimo. Moitas gracias. Toca agora a intervención dos convidados e convidadas da sociedade civil. Entón, me vades a permitir que lle dé a palabra, en primeiro lugar,
a Pilar Candocia, que é portavoz de Ames Nove. Bueno, o portavoz de Ames Novo está por aí para que non se mosqueen, Enrique Monteagudo. En son a portavoz do grupo municipal de Ames Novo. Boas tardes a todos e todos, comezo con esta brincadeira. E como son boa aluna, vou lle demostrar a Manolo que son boa aluna, aprendín hai moito tamén con un amigo que, con que dei os primeiros pasos en política, aprendendo non hai moito, escoitei non moito tempo antes de aprender o que é que diferenciar entre protesta e proposta, non? E eu estou segura que hoxe aquí van a sair grandes propostas para que entre todos sexamos capaces de facer ese proxecto, que non me gusta decir proxecto común, porque xa está tan... ese gran proxecto que necesita este país, ese compromiso por Galicia, non? Gustaría non podernos acompañar no voso debate, pero é imposible, porque hoxe temos tamén, agora, as 5, unha reunión de os concelleiros que saímos do BNG, que necesitamos tamén agruparnos para que se nos recoñeza conxuntamente e non estar aillados cada un nas nosas localidades, non? E, polo tanto, terei que sair en breve e non podería acompañarnos. Desexarvos o mellor nesta tarde de traballo. Fixestedes un papel central e felicitacións no desenvolvemento en todos estes meses de compromiso por Galicia. As cousas están como están gracias ás doses de sentidiño que os ecogaleguistas fostes poñendo durante este tempo. Para que non haxa ninguna dúbida, eu son de Más Galiza, ou seja, que non é... é desde fora que vos digo isto e creo que é de xustiza, así que parabéns. En todo caso, decíame, bueno, leí un post de un amigo, alguén que botaban cara que nos fóramos en aquel momento do BNG, que nos facíamos a esquerda e non sei cuantas cousas, e decían algo así como que é moi fácil tirar dun fío para desfacer unha colcha, non? Pero logo montala é moito máis difícil. Pois eu quero darlle a volta a eso, non? Se os nós están ben forte, as colchas non se desfan, porque normalmente están feitas de anaco. Se eses nós están ben unidos, é moi difícil que se desfagan. Pero se iso acontece, tampouco pasa nada, porque en este país estamos afeitos, as nosas avoas facían esas fermosas colchas de trapo grazas aos anacos que tiñan de cousas bellas de aquí e dali, e con esas cousas que parecían inservibles, que quedaran de cousas rotas de aquí e de ali, conseguían facer unha tea nova, unha preciosa tea nova. E eso é o que temos nos por diante. E o reto que temos, e o que vos pido a vos e a todos os que vamos a participar en Compromiso por Galicia, que sexamos conscientes de que o que nos poñemos aí é unha peza para facer ese password ou esa colcha de trapo. Pero que a nosa peza, para que teña sentido no conxunto, pode que haxa que quitarle algún dos fíos que nos tecemos. E non pasa nada, porque ao final a peza que fagamos conxuntamente sairá moito mellor que se lle mantemos todos os fíos e queda atrapallada unha sobre a outra, non? Que sexamos constantes de que neste proxecto todos vamos a ter que dar algo para que por fin teñamos un proxecto único. Un proxecto onde as localidades teñen que ter un papel fundamental. Más que as localidades, as comunidades de veciños, as comunidades, a comunidade ten que ter un papel fundamental, porque non hai soberanía social, non vamos a acadar nunca soberanía social, non vamos a acadar nunca unha sociedade capaz ser participativa e de participar activamente nas decisións políticas todo o tempo e non cada 4 anos, se non conseguimos que haxa comunidade ali onde estamos. E por iso este proxecto ten que ter os pés anclados nas localidades, con grupos de traballo fortes que se relacionen coa xente, coas entidades veciñais, coas entidades sociais, coas entidades educativas e, sobre todo, coa mocidade, que hasta agora está fora absolutamente dos circuitos da política tradicional. E non quere dicir eso
que non teñan que non teñan opinión política e que non saiban que é o que queren, eh? Eles sí que saben que é o que queren e sí que teñen opinión, pero nós non fomos quen de xenerar espazos onde eles puderan estar. O mesmo aconteceu coas mulleres, somos moi poucas as mulleres que traballamos en política e que estábamos hasta agora nos partidos tradicionais, e non é extraño, porque para facer eso non había outra disyuntiva, non houve ata o momento outra disyuntiva que ter que deixar, que ter que perder, que moitas non están dispostas a perder, que teñen responsabilidades familiares, que queren ter, e que a política tradicional, tal como está montada, con reunións en determinados horarios, que imposibilita a presencia, etc., solo con, presencialmente, que non permite outro tipo, fixo que estiveran invisibles hasta o momento. Poñer visibles as mulleres, poñer visibles a comunidade, é unha tarefa que temos por diante e que comezades hoxe na vosa asamblea. Así que moita forza, moito ánimo e parabéns. Vamos a dar agora a palabra a Xaime Subiela, que é politólogo e tamén promotor da iniciativa Ben Común. Bueno, eu vim aquí a contarvos unha historia que é a dun home que os seus pais se criaron na zona de Ourense, e resulta que, bueno, e despois os pais marcharon a Portugal, e ao final o home acabou estando en Ámsterdam, non? Acabou a vida en Ámsterdam. Bueno, podría parecer calquera emigrante galego, pero o tipo chamábase ao final Baruch Spinoza, non? O sea, era un señor que na súa casa o conocían como Bento, o sea, como o fillo de Keiko de Pepa. Se chamaba Bento Spinoza, é unha persona que sabe que procede de aquí, e menciono a cuestión de Spinoza por dúas cousas que me parecen interesantes. Unha, porque foi un señor que foi expulsado pola Inquisición, digamos, do reino de España e despois de Portugal, non? Foron expulsados e marcharon, digamos, a buscar a súa liberdade a Ámsterdam. E logo, na súa propia comunidade xudía, foi expulsado desa propia comunidade e foi, digamos, un proscrito pola propia comunidade xudía en Ámsterdam. Bueno, a que ven todo este rollo de Dani? Bueno, unha que me parece interesante reivindicar a cuestión de que temos grandes pensadores que tuveron conexión con nós, e me parece que a cosa non está mal. Pero despois unha cousa que é que a identidade, incluso aquelas identidades que son, que supostamente teñen o valor, a esencia da bondade por ser proscritas, por ser algo contrario, digamos, ao que oprime, non necesariamente son boas en si mesmas. E eu creo que iso é o que lle pasaba, por exemplo, á comunidade xudía, que logo, a súa vez, era un elemento de opresión. Alguén que fora proscrito e escapou da Inquisición foi a súa vez proscrito pola súa propia comunidade. E por eso me parece que non hai identidades positivas nin negativas, sino que hai identidades que emancipan, que abren, que potencian, que capacitan as persoas, e identidades que pechan, e creo que eso debemos telo bastante presente na concepción da identidade que teñamos neste novo proxecto. Pero despois, por outra cuestión que ten que ver con isto que estamos falando, que era que Spinoza foi o que, digamos, recolleu centralmente unha idea que se chama o conatus, que, non sei, bueno, igual vos sona, se o dixo máis xente, pero ele tuvo a idea central do conatus, e a idea do conatus era que ele pensaba que todas as cousas, na medida en que poden, non desaparecen. É dicir, digamos que hai como unha idea central das cousas, o sea, que toda cousa tende a permanecer se non hai nada de fora que o impida. Entón, isto a que ven? Ven a cuestión esta da concepción, digamos, dos ecogaleguistas como unha organización que pretende, digamos, disolverse, ¿no? E o debate este que está vendo, eu creo que en todo este mundo
en todo este mundo do compromiso por Galicia, de a necesidade de que os tinglados que se van montando non sexan elementos que reforcen as partes e que haxa pronto unha disolución en común para que sexamos capaces de cooperar e non que permanezamos con ese conato, con esa inercia que nos impide, que quere que permanezamos aí, e por eso todo isto viña a unha felicitación que creo que nunca vou poder facer nunca máis na miña vida e que me gusta facer aquí, que é de pedirvos que vos disolvades pronto. O meu desexo é que vos disolvades o antes posible, entón, que permanezades coa vosa, digamos, co vosso impulso, coa vosa idea, pero tamén que non reifiquemos as cousas, que non cousifiquemos as cousas que non son necesarias e pensemos sempre o para qué das cousas que queremos, entón, eu creo que tamén nesta cuestión me parece que é bastante importante que simplemente vexamos que canto antes acabemos con isto e vercamos todas as ideas do que é a tradición ecosocialista no común do que é o proxecto, moito mellor que se vexa como unha parte, como unha peza que simplemente hai que pegar a outra e non tanto como algo que é, eu creo, unha tradición compartida pola maior parte do proxecto, do compromiso por Galicia, ou como se quere chamar. Agora imos dar a palabra a Enrique Monteagudo, que, como dixo Pilar, é portavoz de Ames Novo, pero tamén é un flamante membro da Real Academia Galega. Boas tardes, vou ser breve, para que senón isto prolongase. Eu aquí vou a pedir un pouco a miña vocación de profesor. O profesor estaba falando con Xa Unduro das cousas que hai que ensinar e das cousas que hai que aprender e o grandísimo papel que ten que facer este colectivo a hora de ensinar cousas. Sabedes, porque me he cercado un pico artigos en prensa, que sosteño que un dos grandes desafíos que temos de futuro no país para construir unha forza nova, para renovar a política do país, é a renovar a cultura política, a cultura política do nacionalismo, a cultura política da esquerda e a cultura política do noso país en xeral. E eu creo que isto é un desafío tan complexo como o de construir unha organización que poida facer fronte a políticas agresivas ou que poda presentar alternativas que tanto necesitamos. É un desafío moi complexo porque arrastramos, verdadeiramente, lastres moi fortes, moi, que pesan moito, que eivan moito, dunha cultura política moi degradada, non digamos no plano galego, degradadísima, pero tamén con moitas pegas, tanto na esquerda como no nacionalismo. Eu creo que temos que facer este grandísimo esforzo, renovar a cultura política, temos que, isto coincido moito con Xan, que falamos moito destas cousas, temos que construir unha cultura política do século XXI, non unha cultura política sempre obsesionada en construir dicotomías ou isto ou aquilo, ou son galeguista ou son nacionalista, ou son daqui ou son dalá. Unha cultura política máis que dicotómica sexa sincrética, que busque elementos de confluencia, de acordo, de alianza. Neste sentido, insisto un pouco nesta idea, porque creo que este colectivo ten un papel enorme que facer. Seguramente non vai ser un colectivo de grandes efectivos humanos, non vai ser un colectivo con unha potencia organizativa enorme, pero xa demostrou e vai seguir demostrando que é un colectivo de xente con ideas novas, ideas que lle gustan aos demais, ideas das que os demais aprenden e, por favor, tamén lle comentaba Xan, non temos que dar por suposto que a xente xa sabe as nosas cousas. Dicía lle agora, por exemplo, o debate que se creou alrededor dos documentos sobre desenvolvemento sustentable, que xa tivemos cando se redactaron os documentos. A maior parte dos que estades aquí sabedes perfectamente a diferenza que hai entre crecemento e desenvolvemento sustentable. Pero a maioría inmensa da xente que non está aquí non ten nin idea do que isto significa. E poño este xente. Nesta liña de achegar ideas, de ser capaz de explicarlas, de traer aire fresco a todo este movimento, pois eu creo que nesa liña é da que tendes moitísimo que achegar, cosa que coaleguistas teñen moitísimo que achegar, e ademais estou seguro, porque tamén coñezo
un pouco as expectativas que hai sobre, sobre esta chega, que van ser acollidas da maneira máis positiva polos outros parceiros deste que agora é Compromiso por Galicia, que esperemos pues, que sexa ainda máis amplo. Así que moito ánimo e non vemos. Emilio Martínez Rivas é expresidente da Coordinadora Galega de ONGs. Unha pequena anécdota que ten que ver con esto. Onte, cando falaba ca miña compañera, que traballa pues, a uns cuantos miles de kilómetros de distancia, de luta, e dixen, mañá teño aquí a unha inauguración, a constitución de espacio de coagaleguista, e tal, non? Que era a pregunta. Bueno, de que llevas a falar? E dixen, bueno, vou a falar dos clásicos, non? E entón, me mira cunha cara, bueno, pero Skype, que eso nos permite vernos, non? E dice, non lle falarás de Leno. Non, bueno, de Leno, de Leno. Non, vou ir un pouco máis alá, vou falar do Homero. Bueno, e efectivamente o que quería comentar un pouco a Odisea, ¿no? ese viaxe que de alguna forma pues, todos facemos ao longo da vida. ¿No? Alguns de vos vos conozco desde fai moito tempo, nos comités abertos de facultade, organización da que pertenecimos e da que casi todos estamos orgullosos de ter sido membros. A moitos de vos conozco do BNG, porque eu empecé no BNG desde o 82, desde a Constitución, hasta outro día, hasta fai mes e medio. E algúns os expulsei, creo. E a outros, como Manolo, os conozco de outra etapa moi interesante, a coordinadora galega de ONGs de desenvolvemento que pues, presidín así por equivocación durante 8 anos. ¿No? E bueno, durante todo ese tempo creo que traballamos casi sempre intentando pues, tecer, ¿no? Tecer, unir distintas sensibilidades, nos cazos, sensibilidades moi diversas. No BNG pues, estuve desde 82, pero tamén na época pues, dos anos 90, do proxecto común, onde pues, significou que era dentro da BNG a unificación de toda a esquerda, tanto nacionalista como outra esquerda que non se consideraba nacionalista en aquel momento, como pode ser a Liga, a Inzar, o movimento comunista, e que dou lugar, ¿no? a ese 25% de votos. E na coordinadora, pues, bueno, chegamos a ter unha presencia social, pues, creo que moi importante, e agrupar a máis, acerca ahora mismo, acerca, pero na miña época, cerca de 40 organizacións e a traballar conxuntamente a pesar da diversidade. ¿No? Todo eso creo que gran parte do BNG que procedo, do que formaba parte, este fai dos meses e pico, se perdeu nos últimos anos. ¿No? Desde fai 10 anos falábamos que perdimos votos, pero posiblemente desde fai 3 anos se perdeu en gran parte a posibilidade de que moitas persoas consideráramos a casa común da esquerda e do nacionalismo, do galeguismo, esa organización. ¿No? Ahora, despois de eso escribía fai un tempo, tuve unha ruptura pues, difícil, ¿no? Porque as rupturas son sempre difíciles, sobre todo cando son relacións de casi 30 anos, pues digamos que nos sentimos con ganas de volver a empezar outras aventuras. ¿No? Yo creo que o reto que ten espacio ecosocialista e todas aquelas organizacións e persoas que queren crear algo novo en este país, que sexa unha alternativa para a esquerda, para o mundo progresista, para o mundo galeguista, para o mundo nacionalista, é animar e moitas veces reanimar a moita xente que nos últimos anos foi perdendo o que é a pasión pola política, vendo o que facían moitas veces as organizacións políticas, e sobre todo, moitas veces, como facían, ou como trabajaban as organizacións políticas. ¿No? E creo que queda moito traballo por facer. Eu creo que o espacio ecogaleguista, ecosocialista, pode chegar, ou debe chegar, pois a moita xente que a mellor a política organizada pois, durante os últimos anos a veu como algo alleo a ela, e que, bueno, eu vi algo alleo, por lo mismo que eu, por exemplo, con moita xente que conocía de organizacións sindicales e tal, pois non me atrevía simplemente a decirle que deran un paso e se fiaran el BNG, porque si eu me sentía incómodo no BNG, como se iban a sentir outras personas? ¿No? O sea, porque, como decía, creo que Murakami, no libro este que dice sobre
en que pienso cuando pienso, cuando, de qué hablo cuando hablo de correr, dice que el dolor es inevitable, el sufrimiento pues es una opción, ¿no? Y bueno, militar es una opción de compromiso, que significa pues aportar por algo, para algo, pero a veces si no denega, era sufrir, y era sufrir por sufrir, ¿no? Bueno, eu vos deseso o mellor nos próximos meses, se vos extinguides, se vos disolvedes nos próximos meses, pues, benvido sea, pero indudablemente o importante é, sobre todo, o traballo conxunto que temos que facer de chegar ao que un día escribir en algún momento aos suburbios da esquerda e aos suburbios do nacionalismo organizado. A toda a xente que se sente de esquerda, a toda a xente que se sente nacionalista, pero que nunca foi convidada por todas e que pediu que participara activamente nun proxecto transformador. Entonces, pues moitas gracias por a iniciativa. Moitas grazas. Queremos darlle agora a palabra a Millán Fernández, que é dirixente estudiantil dos MEU e tamén exmembro da Executiva Nacional das Xuventudes Socialistas Galegas. Hola, boas tardes. Bueno, moitas gracias. Eu traía aquí unha pila de folios para que ao final outra que acordar xa me avisou Enrique. Nada, bueno, é que non estuve feito a intervir en público sin ler, así que nada, máis agradecervos o convite. A verdade é que non sei moi ben por que me convidaste, supoño que é por eso, por a miña implicación no movimento estudiantil. Eu supoño tamén por eso mismo, porque non procedo das filas do BNG ni do nacionalismo organizado, sino do PSDG. E claro, pues eso tamén ten a súa... Nada, quería lle dar a benvida tamén ás delegacións, que creo que hai unha delegación de Amaiur e de Compromís. Creo que son organizaciones que tamén seguramente un novo proxecto deba mirarse no futuro. Benvinguts. Arrasalde, non, gusteo e eta veñe toque. Nada máis, pode ser que tamén que me chamedes porque son un de tantos mozos menores de 30 que está vendo con preocupación e sofrendo a dureza da crise e desta estafa deste sistema agresivo, inxusto e de inspiración e feudal. Unha crise que mantén o 50% de desemprego a xente moza e que nos obriga, como xeración, ou ben a aceptar moitos traballos humillantes ou ben buscar a nosa vida fora do país, e que non nos permite formarnos en igualdade de oportunidades, ou está empezando a non deixarnos permitir formarnos en igualdade de oportunidades para labrar un futuro digno. Desde logo, é unha embestida ideolóxica e represiva como non se recorda. Como non recordamos, nos da miña xeración estamos bastante despistados, podríamos dicir incluso que acojonados, tanto que vemos o que vemos na tele, tanto nas manifestacións do 15M como nas manifestacións estudiantís. Algúns igual é exagerar, pero pensamos que estamos a vivir un proceso de refascistización, ou como se diga, do Estado español. Igual é exagerar, os que sean desa época dos anos 70 miran as marcheiras dos grises e experimentaran en carnes, seguramente diga que exagero, pero realmente si vemos o que está pasando, algo de involución hai. Nada, eu estou ilusionado con o proxecto, estou ilusionado co acordo que se chegou entre as tres forzas, seguramente sexa un bo punto de partida, seguramente sexa moi mellorable, pero, bueno, está chamado a converxer co outro polo, digamos, tamén, deja outra pata, co cada encontro, e non hai máis que... Eu quero felicitar precisamente o Espacio Ecosocialista, porque hai que ler o acordo e vese como transversalmente inspira todo o documento. Eu creo que estamos obrigados a complementar todas as achegas de todo, de moita xente que espera fora, de moita xente que militou antes no nacionalismo galego, que está desactivada de distintos sectores profesionais, e todos afectados extraordinariamente polo momento. Xente desencantada coa deriva dos partidos, xente tradicionalmente abstencionista. Eu creo que podemos chegar a esa xente, non? Temos que aproveitar ese momento. O certo é que o altermundismo e o ecosocialismo seguramente haxa que telo moi en conta, dado o momento que vivimos, as famosas tres crises das que fala Susan George, a americana, xa falaba no ano 2008, a crise económica e energética, a crise da fame, a crise ecológica, que todo se retroalimenta.
polo tanto, as achegas desta iniciativa, a iniciativa ecosocialista, van ter que estar presentes, seguro, moi presentes. A ninguén se lle escapa que, bueno, pois que non conozcan, igual, bueno, casi todos os que estáis aquí seguramente se saiba de xa, pero o espacio socialista xurdiu tamén un pouco a raíz, se non me equivoco, do que foi fai unha constitución de iniciativa ben común, que nacera como foro de debate, reflexión e recollida de propostas no seu da Esquerda Nacional. Ben común como aposta renovadora fora o xermolo e reacción para tratar de comprender a resposta e canalizar algunhas das arelas xurdidas perante o estallido do movemento 15M sin pretensión de patrimonializarlo en absoluto, non? Pero creo que é unha reacción e creo que tamén a nova forza vai ter que recoller moito do que o movemento 15M pon en valor ou que denuncia deste sistema injusto. Nada máis, bueno, eu creo que en Galicia, pois nada, somos perfectamente conscientes do que significa o neoliberalismo e do que este goberno está facendo, xa por non meterme no asunto do galego, nin as navarradas do idioma, nin outras moitas cousas. Por lo tanto, pois eso, todo o que estamos construindo, pois vai ter que facer fronte, espero que conecte ben cos sectores que están tan agredidos. Non sei que máis dicir, é preciso unha irmandade progresista ampla que recupere unha alianza que defenda e que recupere a democracia por cidadáns e que manteña unha relación de igual a igual cos movimentos sociais radicalmente democrática e que, como dicía un cartaz, é que eu, como estou facendo un estudio sobre o Partido Socialista Galego no final dos 70, pois gustaba moito aquel partido, aquel cartaz que dicía e coas raíces na terra, non? A mí eso gustaba, non? Que é dicir, apegado á terra, que defenda a terra. Cando se debate sobre esquerda e dereita, o que dicíais antes da dicotomía izquierda-dereita e tal, eses debates que son... Tal, eu creo que hoxendía, pois sí que nos temos que definir como esquerda, pero non unha esquerda dogmática ni nada por estilo. Hoxendía, a esquerda é defender os bellos ideas democráticos de liberdade, xustiza e igualdade. Eso é esquerda. Non hai outro máis. Non me vou estender moito máis, porque senón estou dando aquí un rollazo. Nada, para benizarvos, creo que temos que estar, pois eso, todas as correntes acabarán estando xuntas e seguro que vamos construído algo que sea positivo. E nada máis. Bueno, Manolo Barreiro é moitas cousas para moitos de nós, non? Pero ímolo presentar como editorialista e promotor da iniciativa Ben Común. Boa tarde, amigos e amigas. Eu creo que ese é o lazo que nos une a moitos dos que estamos aquí. Somos bellos e novos amigos. Di José Manuel Pereiro, que posiblemente é o mellor xornalista galego que temos en activo, que é a miña opinión, que cada vez nos parecemos máis aos soldados que aparecían na película de Guerrán, de Akira Kurosawa, e acudimos ao campo de batalla cada un de nós ca nosa bandeira pegada ás costas. Tamén é certo que se o facemos así é porque aqueles instrumentos colectivos que nos fomos dotando foron selecionándose, foron crevando e de alguma maneira non teñen a forza implicativa que tuveron noutros tempos os sindicatos e os partidos políticos. Afortunadamente, en Galicia está en a creación dunha nova ferramenta ca que queremos empoderarnos todos, os cidadás, as cidadás, e queremos ter nova voz. E de alguma maneira, sin etiquetas, acudimos a unha especie de agra aberta. Aos galegos sempre nos gusta moito poñer lindes as cousas, pero que a agra ten uns lindes. Nós sabemos que esa agra definen as persoas, os demócratas de esquerdas, as persoas que sendo incluso liberais, non entenden a igualdade, que non confrontan a liberdade e a seguridade, e que están dispostos a ter un regime de liberdades avanzado. Ou ese linde, outro linde desa gran agra nosa, é a esquerda democrática, como non. E outros lindes é ese chamamento primario, se queredes, pero que nos fai do mínimo como un denominador que sentimos galeguistas moitos. E outros, que levamos máis tempos nesto, que nos reivindicamos como nacionalistas soberanistas. Toda esa agra é o espacio que nos convoca. E a esa agra diriximos os esforzos de construcción dun novo instrumento para os cidadãos e cidadãs de Galicia. O que temos diante
alguén xa formulou en moito tempo. É unha dicotomía un tanto contrastada, brutal, impresionista. O socialismo, nos decían, ou barbarie. Un dos termos, o de socialismo, foi mudando, e lle damos significados distintos hoxe. O de barbarie apenas se modificou nada, entón, desde que a barbarie é a barbarie. A barbarie é a supeditación da natureza ao mercado, a supeditación das persoas ao mercado, a supeditación da política ao mercado, a supeditación do mercado aos intereses de moi poucos, a violencia de xénero, a violencia estrutural, a proscripción do diálogo, a utilización da forza como único elemento para a resolución das diferenças. Todo eso é o que nos interpela e todo, frente a todo eso é o que queremos reaccionar. E estamos reaccionando. Por eso acudimos que as nosas bellas bandeiras, todos, e por eso tamén estamos dispostos a tecer unha bandeira nova, un arco da vella. Un arco da vella para que? Para facer aquilo que é constitutivo nos, ser capaz de ser cidadáns que expresen a súa soberanía e se autogoverno. Os galegos costounos unha longa andaina ter as nosas institucións de autogoverno. E agora que as temos, necesitamos ocupalas e ocupar a sociedade civil para defendernos o que non é propio. E o que non é propio son os bens do común. Os bens do común son eses bens da nosa natureza, son o noso patrimonio cultural e a nosa lingua. Pero é moito máis. Son todas as realizacións das que nos fomos dotando os cidadáns galegos para construir solidariedade, para construir irmandade entre os galegos e as galegas e a xente que con nos vive, para construir novos espazos para a emancipación e para as liberdades. Todo ese espazo está hoxe amenazado e todo ese espazo necesita ser empoderado, necesita ser apropiado polos galegos e polas galegas. Neso estamos. Eu estou moi confiado para facelo, e aquí hai que recurrir novamente o símil textil, para coser esa gran bandeira de todos, pois efectivamente necesitamos esa a fortaleza e a firmeza do compromiso por Galiza. Necesitamos a rebeldía e a bruteza dos irmandiños, pero necesitamos algo que tamén está presente nesta sala. O fío máis duradeiro, o fío que nunca se rompe, e o fío da esperanza e da xenerosidade. O que os representades. Moitas gracias. Xoán Antón Pérez Lema, que foi director xeral de Relacións Institucionais co Goberno Bipartito. Logo, Manolo, espero facer algo perfecto ou algo máis na vida que participar no Goberno. Digo porque ás veces, creo, e antes falaba con os compañeros vascos, creo que sobrevaloramos o papel das institucións sin, ao mesmo tempo, valorar o papel da sociedade civil. O cual non quere decir que as institucións sexan un instrumento moi forte e sexan o principal instrumento que teñamos para poder cambiar o mundo. Pero se non hai esa conciencia de o que decía ahora Manolo, exactamente, de ocupación por parte da ciudadanía das institucións, podemos ter moi complicado, porque efectivamente, sobre todo, se vimos de organizacións que de alguma maneira, ao traballo institucional, pois lle dan moi pouca importancia e hai que simplemente estar, pois podemos desaproveitar moitísimas ocasións. E eu creo que aí, ainda que aquí non cumpra xa falar de organizacións, así como os pertencimos en moitos outros, afortunadamente ou desafortunadamente, non pertenceron, iso sí que é un dos defectos que sempre tivo o Bloque Nacionalista Galego en Galicia, esa dicotomía entre a teoría e a práctica. Pero ben, vamos falar do presente e do futuro. No presente, hai unha cuestión fundamental, creo que estamos vendo en toda Europa, decía, creo que foi Carlos Marx no Manifesto Comunista, ¿no? Unha vaga moi revitalizada percorre Europa, a fantasma do comunismo, creo que hoxe en día a Europa percorre esa fantasma da deconstrucción, da destrucción de estruturas. Decía, alguén dixo socialismo barbario, non recordo ben, decía ahora Manolo, eu diría, a miña maneira de decirlo, desde o espacio do galeguismo interclasista de donde eu venho toda a vida e definindo o tema como nacionalista, é o inclusión e cohesión social ou barbarie. E todo isto, o que nos aprendestes, moi importantemente a verlo, é que non era un problema de Galicia, non era un problema da nosa nación. Os problemas son europeos e universais, e Galicia é unha nación europea. E ao mesmo tempo tamén podemos explicar que os universalistas,
que os problemas en Galicia do asalto á inclusión e coerción social teñen unhas características diferentes, probablemente porque aquí que un enfermo vaya a diálise non se pode resolver un metro, sino que hai que resolverlo pagando un taxi. E esa é a diferente faciana, por exemplo, deste asalto á inclusión e coerción social. Por tanto, para eso é fundamental esa unión dos dous polos que definen ese novo galeguismo, ese novo proxecto ou ese compromiso por Galicia. Que o galeguismo, galeguismo nacionalismo, o galeguismo inclusivo, o galeguismo que se alicerza na inclusión e coerción social, e por outra parte a tradición da esquerda transformadora, é sempre nun horizonte europeo, en un horizonte de cooperación e de cultura cooperativa. Isto xa pasaba na Segunda República. Como se conseguiu o Estatuto do 36? Porque houve unha coalición entre o galeguismo que desouviu a xente como Vicente Risco e o republicanismo que desouviu a xente como Casares Quiroga. E a tradición progresista republicana de Galicia e a tradición galeguista xuntáronse. Decídeme agora, nas eleccións do 33, do 77, do 79, non por acaso, a disociación entre tradición republicana e cívica e tradición galeguista non foi sempre a que de alguna maneira determinou esa maioría política a favor da dereita. Pois moi ben, pois estamos neste momento histórico e un momento de solucións. A xente non está para grandes discursos. As solucións van ser, eu digo mestizas, pero podemos falar de eclécticas, de mixtas, solucións moi alicerzadas en instrumentos basicamente prácticos e que teñen moi pouco de ideolóxicas. Eu creo que aí, os ecogaleguistas, fixestes unha chega fundamental, que é a chega tamén dos vellos galeguistas. Podermos dialogar sin disputar e podermos falar sempre de todos os problemas sociais na referencia da participación democrática, do respecto á persoa, o cariño, o agarimo á persoa, teñen que ser os alicerces da nova cultura política, do nacionalismo, do galeguismo e do progresismo aquí neste país, e por outra banda tamén de respetar a unha boa democracia de calidade que é o que nos falta neste momento. Por eso eu creo que estamos ante un proceso absolutamente fundamental. É posible que solucionados afortunadamente, os problemas do momento, pois o día de mañán haxa campo para lexítimas discrepancias. Creo que temos que ser conscientes da nosa pluralidade, que é unha grande forza, pero tamén é un grande reto. E, bueno, e insisto, se non fora por os ecogaleguistas, eu creo que o compromiso por Galicia neste momento estaría moi, pero que moi coso. E simplemente, a partir de aquí, convocarmos a ciudadanía que, como decía, o cantante, como decía o noso cantor irmán, é que máis ordena. Ben, pois entramos no seguinte momento da Asamblea Constituinte, que é para presentar o documento político, o bloque 1, apartado 1, sinerxias e debate. E o presenta Xoán Hermín. Bueno, é difícil intervir despois desta cantidad de amigos e amigas que nos saludaron. Falta unha, seguro que se perdeu no coche, pero chegará, que Teresa Tauas, que é ecogaleguista de razón e de corazón, non? E vai estar hoxe con nos. Sabedes que o documento político levamos discutindo 4 meses, non? Por tanto, non cabe, inda que vai haber algunhas enmendas que despois, en concreto, unha moi interesante que vai defender Heli sobre a renta básica, pero é un documento moi traballado, non nos vamos a dedicar aquí a debatir de enmendas porque sería un pouco alongar demais este acto, que creo que é un acto máis de confraternización e de posta en marcha dun proxecto, pero si, bueno, temos que facer os deberes, non? Entón decidimos dividir o documento de alguna forma sacando a parte constitutiva, non? A parte que fala do proxecto común e a parte que fala de nós mesmos, hallando do resto do documento que, bueno, o que non o teña está ali ao fondo, non? Pois, si alguén a estas alturas non o conoce. E despois de debatir xa son o que son máis as propostas programáticas no sentido da Galicia sustentable, do ben común, da globalización e da paz, da radicalidade democrática, non? Pero nos parecía que os puntos referidos ao proxecto común, que non nos gusta chamar proxecto común, pero de alguma maneira hai que chamalo, non? E de nós como espacio, debían de ir debatidos aparte e ademais con resolucións para que sepamos todas e todos o que estamos aprobando e sepades tamén, aparte do que di a letra, o que está pasando
nas entre comillas negociacións, procesos de avance, de retroceso e todo isto. Por lo tanto, bueno, creo que me vai tocar a min defender as dúas estas que son que vamos a separar. A primeira con respecto ao apartado do documento que é sobre eso que decía Manolo, sobre as sinerxias e o traballo en común cooperativo con outras forzas, que como sabedes dividimos, por así decirlo, en tres niveles, e que a resolución vai referida ao nivel do proxecto común, ¿no? O documento fai un apartado este común de sumando sinerxias, fai, por así decirlo, un par de plantexamentos paralelos, ¿no? Por un lado, como somos capaces de construir un espacio plural, amplio, como ahora decía Pérez Lema, donde colle o galeguismo político e a esquerda renovadora, e, por lo tanto, todo eso somos capaces de configurar nun espacio aquí, agora, pero tamén non nos queríamos esquecer de outras dúas partes da entre comillas, o que se chama política de alianzas dun partido, que son a hegemonía electoral e política no noso país, que vai máis alá do proxecto común, obviamente, e tamén do traballo en redes e global con outras partes do Estado, con outras partes de Europa, no espacio donde non nos ubicamos que o da esquerda renovadora e verde, ¿no? Entón, de alguna maneira, o documento eso, traballa o tema de como queremos construir ese espacio común do galeguismo e da esquerda renovadora, que desde o noso punto de vista, e aí atopamos dificultades porque ten a virtualidade de expresalo en forma de cooperativa política, pero a legislación española sobre partidos e sobre federacións e sobre estas cousas non ten esta denominación, non existe. Existen federacións, existen partidos, existen coalicións, existen instrumentos varios, pero a da cooperativa política non existe. Pero nos gusta situado aí, non? Nos queremos construir unha cooperativa política. E despois aí pondremos o nome jurídico que eso signifique, non? Quero dicir que podría ser unha federación de partidos, podría ser un partido de partidos, podrían ser moitas cousas, pero tamén vai ser en función do que se vaya construindo, non? En todo caso, non, sí que temos claro que ese espacio ten que ser plural e, por lo tanto, ese espacio, na medida en que é plural, necesita un tempo de maduración, de reagrupamento, de irmanamento das distintas sensibilidades, e iso necesita un período, non? E un período que seguramente non se xa capaz de construirse aquí as eleccións autonómicas, non? Esa é unha parte do proxecto, e outra parte é que, a pesar de que seamos capaces de integrar en ese espacio todo o que podamos integrar, todo eso que falamos de ese espacio cooperativo, non se nos escapa que para desplazar a dereita do poder necesitamos alianzas con outros sectores do progresismo, vamos a chamar así, non? Porque a esquerda, algúns o mellor de queda grande, non? Pero si do progresismo, non? É dicir, aquí hai outras candidaturas que son o Bloque e o PSDG en concreto, que van seguir sacando resultados electorales, obviamente, e, por lo tanto, todos sabemos que na configuración do mapa político galego esas dúas partes tamén van ser fundamentales para desplazar a dereita, non? E, por lo tanto, eso tamén intenta analizar o documento de como esa cooperativa política que seamos capaces de crear no galeguismo político na esquerda renovadora se ten despois que entender en términos programáticos, en términos de alternativa a dereita. E logo hai un tercero pilar, que é o pilar de que nós temos unha visión nacionalista política, pero non nacionalista ideolóxica, é dicir, entendemos que o mundo non acaba en Pedrafita, ademais, o mundo global no que estamos interactúan moitos axentes, os procesos de cambio son moi complexos e, por lo tanto, nos interesa tamén participar de proxectos máis amplios, en redes, en sinerxias, e por eso tamén o documento aposta por, non é casual que estén aquí os invitados que os están, pues, ter relacións, non só relacións de intercambio de opinión, sino relacións políticas, de cooperación tamén política con proxectos como de Alternativa en Euskadi, como de Iniciativa de Pablo Valencia en Compromís en Valencia ou a Xunta en Aragón ou Iniciativa per Cataluña en Cataluña e máis alá, todo o que é o espacio altermundista que se configura, non? En Europa na esquerda verde e no mundo no altermundismo definido así, non? Indo a resolución, que creo que ainda que alguén diga, bueno, pois eu teño enmendas o documento, pero xa digo, o período de enmendas foi tan denso que o menos xa non hai enmendas, non? Pero indo a resolución
Nos o que hoxe centramos en o tema de, da converxencia da esquerda nacional e do galeguismo político, porque é o que está enriba da mesa, non? Sabedes, unha boa parte de vos, outras non, pero lo explicamos, que este proceso se iniciou a raíz de que este proceso sería... A ver, este proceso é un proceso de encontro de moita xente, pero sería impensable se non houbera o terremoto de Amio, non? Se o bloque non houbera estallado en mil pedazos. Seguramente estaríamos construindo outro ritmo e con outra velocidade. O proceso do terremoto de Amio propiciou avances no proceso da converxencia de crear un novo espacio e nos, desde o primeiro momento, non quisemos perdernos ese movimento porque nos parecía que o espacio dos ecosocialistas galegos debía estar no espacio da esquerda común, do galeguismo político, construindo con outros, non? Sabedes tamén que aí hai, por decirlo así, 4 instrumentos políticos que están interactuando neste proceso, 2 máis conocidos para todos, que son Máis Galicia e Encontro Mandiño, que a súa vez tampouco son partidos monolíticos, dentro deles conviven diferentes visións do proxecto, e aparecimos 2 axentes novos, non? Por así dicirlo, que somos nós, como o Reagrupamento da Esquerda Ecosocialista Nacional e Acción Galega como proxecto transversal situado no galeguismo interclasista, onde hai xente de esquerdas e xente de centro, que sobre ese papel do galeguismo histórico, que unha parte estaba no BNA, pero outra parte non estaba no BNA. Estes 4 axentes empezamos a traballar unha serie de obradoiros, tamén os sabedes pola prensa, e que a prensa distorsiona algunhas veces as cousas, e nos pusemos a traballar na búsqueda de coincidencias, na búsqueda de espacios en común, sin que eso supusera que non se traballaran desde as bases e desde o encontro coa ciudadanía, sino un pouco nun acordo tácito de que cada un debía de traballar e interaccionar na súa base social, non? Entendendo que as 4 bases sociales eran diferentes pero complementarias, non? Bueno, este foi sendo o proceso desde febreiro que nos constituímos como proceso hasta hai un mes, é dicir, esa interactuación de cada un deses grupos en cada un deses espacios, e chegado a hora de acordar, pois un dos grupos pediu tiempo, non? É dicir, dixo, bueno, o meu proceso vai máis lento, o meu proceso é diferente, ten os seus matices e necesitamos tempo, non? Desde o noso punto de vista, non ten por que ser malo eso, pero sí que nos parecía importante, sobre todo porque os ritmos son os que son, as dinámicas políticas son as que imperan, os procesos tamén teñen un momento de auge e se non se concretan, teñen un momento de posible desfonde, non? De que había que chegar a acordos. E ademais porque nesas comisións de traballo de obradoiro ideolóxico, de ideas, e obradoiro de modelo organizativo había unhas coincidencias entre os 4 dun 95%. Non? Entón, parecía que non parecía serio que habendo esas coincidencias non avanzaran. Non? Entón, decidimos avanzar cos outros 3. É dicir, con Acción Galega e con Máis Galicia, neste espacio de, que agora se chama Compromiso por Galicia, pero, bueno, é máis un lema que con nome de partido, non o de proxecto. Decirvos tamén, a ver, isto é un añadido, pero tamén é bo que os sepades, eu creo que ademais estamos nunha asamblea que estas cousas se deben de conocer, que nos entramos tarde nese proceso. No proceso estamos desde o principio, pero nesa mesa de diálogo entramos, fomos os últimos en entrar, esa mesa de diálogo existía xa entre 3. Nos incorporamos un pouco pola nosa dinámica, pola nosa simpatía que generamos nos outros 3 grupos, porque entendían que o noso papel aí era importante e tal. Pero non sei se polo feito de chegar tarde, ou non sei se polo feito de que unha boa parte de nós non vendo BNG, a verdade, hai situacións que non acabamos de entender, non? Son casi de psicólogo, non? Entón, aí hai moito ajuste de cuentas ainda por facer, moito relectura por facer do pasado, que, claro, a nos nos vai e nos ven, non? Creo que a Asociación Galega en parte tampouco lle vai lle ver, pero os outros están moi empeñados tamén en releer o seu pasado e acabar de saber quen tiña razón histórica, non? O cual a nos, como comprenderéis, non nos importa. E iso ten generado unha serie de tensións que eu creo que non son graves, pero que é bo sabelas, non? Entón, nos hoxe facemos esta resolución que non é moi diferente á resolución que aprobamos en Oleiros, no encontro de ideas, pero sí incorporar unha explicación a maiores que merece que conozcades, non? Nos aceptamos outro día,
A ver, aí hai un debate entre... hai un debate metodolóxico e un debate ideolóxico, por así decirlo, non? Hai xente que lle dá moita importancia á metodoloxía, ao modelo, á estrutura, quizás tamén porque veñen dun modelo frentista que foi moi, moi jodido para xente que militou, e entón hai unha xente que quere un partido xa, e outra xente que quere outra cousa xa, e poñen moito o punto sobre o metodolóxico. Non? A noso metodolóxico nos parece importante, pero sempre fixemos moito máis fincapé no político, no ideolóxico. Dicir, vale, está moi ben isto, pero o importante é saber en que cometimos os erros para non volver a cometer, non só no organizativo, sino tamén no político. Non? E eu creo que aí nos somos unha voz casi no desierto, non única, pero casi no desierto, e nos costa incorporar certas reflexións. E, afortunadamente, se van abrindo paso, creo que se está avanzando, pero eso sempre pendura, ¿no? O metodolóxico está aí como un sarro. Fomos capaces de pospoñelo, no sentido de que todos coincidimos en que fai falta un espacio unitario, común, non competitivo, onde cada persona sea un voto, onde non haya, como había en outras estruturas, compartimentos estancos ou lobbies de poder, todo eso estamos coincidindo, pero o modelo definitivo seguramente o vamos a posponer no avance este das eleccións a un proceso máis a medio plazo. E en canto isto pasa, hai unha oferta encima da mesa que nos aceptamos porque nos parecía coherente, que está formulada aquí no punto da resolución, no punto... Punto 10. Sí, bueno, en realidad está ligado ao punto 9-10. Leería casi o punto 9-10 porque explica un pouco isto. O punto 9 sería Asamblea Constituinte do Espacio Ecosocialista, mandata da Coordinadora Nacional a abordar os aspectos operativos e técnicos derivados do impulso do acordo con Máis Galicia e Elección Galega, entre eles e co fin de abordar de forma eficaz estes aspectos, se acorda promover a todos os niveles, nacional, comarcal e local, órganos consuntos entre Acción Galega, Máis Galicia e co galeguistas que exerzan de comités políticos do acordo común. E o punto 10, co fin de facer efectivo o punto anterior, abordarase de inmediato unha dirección consunta operativa utilizando como estrutura básica os órganos de dirección de Máis Galicia empleados con membros de Acción Galega e co-galeguistas que se encargarán do plano do traballo electoral, a elaboración programática, a determinación da marca común e o sistema de elección de candidatos. Que quere dicir a iso? Bueno, nos parecía que por operatividade quen ten unha estrutura máis forte, nacional, con representación de todas as localidades e máis Galicia, por lo tanto, non nos parecía tampouco poñernos ahora a construir algo novo, sino simplemente pues, utilizando como base as propias estruturas que ten Acción máis Galicia, pues, incorporar a Acción Galega e a Cogalistas e crear eses comités operativos para levar todo o que necesario adiante daqui a campaña electoral a espera da incorporación tamén do Encontro Mandiño e do acordo que teña que haber con o Encontro Mandiño. Inde que non está na resolución, sí que hai un acordo tácito que tamén é bo que conozades, que é un pouco alá onde a correlación de forces é a que é, quero dicir que hai sitios diferentes, por exemplo, na Mariña de Lugo hai máis ecogaleguistas que máis Galicia, pero iso é un sitio puntual, non? Pero en general, onde hai máis xente máis Galicia, onde hai menos xente, Acción Galega e ecogaleguista, inde que na provincia de Ourense, mellor, quizás hai máis acción galega, non? Pero bueno, en términos... Na Coruña. E en términos generales aceptamos unha fórmula que sería, pois, aproveitando a estrutura que ten máis Galicia, facer ampliada e crear uns comités operativos para este proxecto común de 50-25-25, non? Un pouco ese sería orientativo, logo en cada sitio se estudiaría, non? Pero 50% de máis Galicia, 25% de galeguistas e 25% de galega. Isto sería a nivel de dirección nacional, pero tamén en cada localidade, non? Teremos que ir vendo nos próximos días, se aprobamos isto nós, e se aproba Acción Galega, e se aproba máis Galicia que nos o ten aprobado, pois esta fórmula, ¿no? Crear comités de enlace de división deste proxecto común en torno a isto, con estas proporcións orientativas, ¿no? Obviamente, donde non seamos máis, pois xa se verá como se adapta a isto. E en todo caso, e explicado isto, habría o punto 11 que eu creo que tamén é importante aprobar nesta resolución, ¿no? Vale, hai un acordo, debemos de impulsalo, debemos de traballalo, debe ser operativo, pero non debemos olvidar, e en ese sentido se incorpora este punto 11 na resolución, que en todo caso o Espacio Ecosocialista vai seguir traballando para que exista vasos comunicantes
entre os dous procesos iniciados e que a evolución dos mesmos non se creen máis distancias que impidan a posterior converxencia. A vez que lamenta que o proceso se este bipolarizando e desbordando por os extremos, na mentras que nos parece un elemento central forte, mentras non aparece un elemento central forte que impide estas tendencias centrífugas. Por que decimos isto? Porque a nosa visión de todo este proceso é que hai un gran río central político e electoral, que é onde está situada a maioría do galeguismo político e da esquerda renovadora. E logo hai pequenos afluentes. E creo que o proceso, de tal forma que se bipolarizou, parece que os afluentes teñen máis importancia que o río central. E creo que é obligación nosa, tamén, e de Máis Galicia, e de Acción Galega, e de Encontro Mandiño, situar outra vez o río central, porque senón, aparte de que pode romper o río central e acabar bifurcándose, hai o peligro de que os afluentes minoritarios acaben condicionando o río central. Non? E é certo que todos sabemos que, como di o recén este de o Miño leva a fama, pero que encarga é o Sil, e en este caso o Sil, que somos a gran maioría deste proxecto, non temos nin a fama, nos estamos quedando sin agua e se está secando en función de dar cabida a afluentes periféricos, que son moi importantes. Nós non temos ningún problema que entren os afluentes periféricos, sempre na clave que antes alguén comentaba de que isto ten lindes e debe de situarse, claro, pero que a veces perdemos a estrategia do componente central, non do centralismo, sino da centralidade do proxecto. Non? E un pouco a resolución vai en ese sentido, vale, temos un acordo, hai que impulsalo, debemos de ratificar hoxe aquí na Asamblea este acordo e debemos de aceptar isto de 50-25-25 como orientativo para traballar xa. Nos tocaría 4 neste Executivo Nacional ou Dirección Nacional, pero que non debemos de perder de vista que é importante tamén que a esquerda renovadora, o galeguismo político central deste proxecto non se diluya en función de afluentes extremos. Non? E creo que é un pouco a explicación da resolución. Entón, cabería modificar cousas no documento, e que non viñeron unha proposta de emendas, pois se hai alguén que diga, ah, pois mira, este punto tal, pero sobre todo o que deberíamos de aprobar, independientemente, sería esta resolución ou modificar. Eu abriría un primeiro turno de intervencións de debate global sobre o documento que alguén queira comentar algo. Exactamente. E logo nos referimos á resolución e, en todo caso, a votamos por asentimento como queramos, non? Pero abrimos entonces un turno de intervencións para que cada quen opine, non? Quique. Bueno, eu só que non quero opinar sobre un matizado que Máis Galiza o que está é facendo, sometendo a referéndum de militancia, está acordo? E deronse de prazo ata fin de mes. Non está aprobado. Non está aprobado formalmente porque eles dixeron que comenzaran esta semana a facer asembleas locais e comarcais e aproba a proposta que fez unha militar. Bueno, é máis que nada unha cuestión, non sei se é aquí o momento, pero parece sobre o proceso este de converxencia. Entón, ahora mismo temos un problema aí que se impulsou, non? O que comentabades, por unha parte do novo proxecto común que sigue funcionando, por outra parte está o que promovimos nós da converxencia esta de compromiso, non? Cuestión é como podemos ou como podemos nós ter a nosa propia visión de como se poden enlazar os dous proxectos que están aí agora, porque están aí. Ao longo de todo o inicio do proceso, penso, nos tiñamos a nosa visión, porque aí vamos comentando a través da nosa plataforma de Facebook, con as reunións presenciais que tiñamos e tal, que, bueno, tiñamos a visión, un pouco que está nesta proposta, de que hai que xuntar os dous. Pero a cuestión é como, porque eso que se cadra merece un debate. Non, porque ahora mismo eu o vexo difícil, porque eu creo que está, por unha parte, ese proceso supostamente dende a base, ten a súa dinámica, parece ser que están as asambleas que foron facendo unha data de unha convocatoria, outro día falaba aquí que hai unha convocatoria de asambleas locais e tal, e nós, por outra parte, un pouco tamén, penso, bueno, polo menos, non sei se coincidíamos todos, sin duda era a nosa visión,
de elevar tamén as bases esta proposta a través de asambleas locais. Eu creo que ese é un bom marco de encontro, se os dous, digamos, procesos abertos coincidimos a través de aí. Eu insisto, no, creo que debería, é bo facer un debate, porque a mí me parece que en gran medida forma parte da filosofía que nos tiñamos tamén cando queríamos facer un novo proxecto 2.0, non? De facer un proceso moi participativo. Entón, aparte de que me parece que se está aínda recoñecendo que se fai un esforzo de comunicación, non? Por parte dos dous, tanto de NTC como de Compromiso, a través das páxinas, onde podemos opinar e tal, pero bueno, aí debería haber tal vez máis comunicación entre a xente que está ao redor destos proxectos, porque bueno, inda que só se xa como título orientativo e tal, nunha páxina da NPC hai máis 600 personas, non trai de pronto 300 e pico, quer dizer que ao redor desto hai moita máis xente da que ao final acaba opinando, inda que bueno, iso é normal nos grupos de internet e tal, pero bueno, quero dicir que hai moita xente, ao mellor que pode achegarse aínda dende fora do que está, tanto nun sitio como no outro, a un proxecto destas características. Pero que a mellor había que esforzarse un pouco en ver non só a maneira en donde vamos a converser os dous ou como poderíamos facelo, sino como deberíamos eso convertirlo nunha dinámica máis cidadáns. Non sei se é por inercia, non estou vendo esa reflexión, non sei se é porque sempre se está posponendo a outro momento ou é porque non se quere dar. Me parece que hai unha certa tendencia e de inercia a funcionar pues como estrutura de partido, non? A inercia clásica, este partido está estruturado, non sei que, nos metemos aquí, xa temos asambleas comarcais, locais, non sei que. Eu creo que así perdemos, primeira, pues, unha baza para xuntar os dous proxectos que necesariamente nos vamos a ter que xuntar, non é absurdo non facelo, e despois tamén a nosa propia filosofía, a nosa propia identidade, que é facer deso un proxecto máis participativo. É complicado, non tengo... Pero paga a pena a reflexión, e é unha reflexión, ademais, que nós, desde o principio, dimos nas mesas, e que creo que tamén todo o seu interese, non? Pois, palabras. Bueno, agora sí que falando xa ao fío do... O que acaba de comentar Kiko, e como máis participei desde o principio nestas mesas de diálogo, primeiro creo que hai que ter en conta que a xente que está a funcionar isto é moi pouca. É moi pouca xente, son moi poucas persoas. Eu creo que está facendo un grande esforzo de difusión e de debate dentro das escasas posibilidades que ten. Eu recordo agora, por exemplo, e da Chus Antón, testigo no Barco de Valdeorras, hai unha dinámica de mesas de 4 grupos que xa se fixeron bastantes sitios e esta dinámica me seguiu, non se detivo por este desencontro na cuestión dos investimentos. Hai unha a cuestión das visitaxes dos grupos de Facebook, da difusión a través da rede, é dicir que hai canales de diálogo de participación, que pasa que, bueno, é tan limitado, é certo. A xente que está organizada en grupos ten máis posibilidades de facelo, tamén é certo. A xente que está máis galiza, en outros grupos organizados, tamén ten máis posibilidades. E o problema que as asambleas, é que creo eu, vamos, é que as asambleas, polo menos unha parte delas, arrastran unha eiva de inicio, e é que se puxeran a funcionar a iniciativa de parte. Con toda a intención de que fosen de todos, pero de feito empezaron como iniciativa de paz. E esa dinámica, pois, non se chegou a romper, francamente. E daqui é certo que moitas destas asambleas locais ou comarcais son compartidas, algunhas nin siquiera son compartidas, senón que son puramente espontáneas, ou seja, non son de xente sin máis, non? O certo é que mantiver non chegou a romperse esa cuestión ese pulo inicial de asambleas de paz. E agora sí que, desta razón, vai presentar su desafío que hai que dar un par de voltas, porque neste caso agora falo como portavoz do Grupo de AMES, porque recibimos antonte unha convocatoria para o día 2 de xuño, como Asamblea Local de AMES, para constituir para unha reunión de unha especie de coordinadora das asambleas locais, de comarcais, e tal que se supón na convocatoria ali, que se constitúa unha xestora que impulse unha nova organización política. Estou citando que ponga a convocatoria.
Bueno, todo esto sí que aquí hay una dinámica que hay una cuestión que vaya a haber que ver cómo se resuelve. Pero bueno, creo que un poco, independientemente de errores o partes, vamos, yo creo que tiene un poco que ver con toda la forma un poco caótica, ¿no?, en la que se desenvolve el proceso, la dificultad que hubo para canalizarlo, la dificultad objetiva y, bueno, en partes también no son objetivas, también subjetivas. Pero yo pienso que, independientemente de estas cuestiones, también la propuesta de Compromiso por Galicia, hay la idea de elaborar inmediatamente, si se aprueba esto, y si no de otra manera, un programa de presentaciones y de debates de los propios documentos, ¿no?, para empezar ya con ese tipo de sustancias por Galicia diante. Más intervenciones, si no, falamos desde la mesa algo también sobre esto, pero prefiero que si hay intervenciones, falemos vos. Bueno, vamos a ver, respecto del tema del proceso, yo creo que a alturas de la película, de cómo está, a miña impresión é que en varias das forzas políticas que están participando en Compromís probablemente se ve que a solución menos mala a este conflicto vai ser probablemente unha alianza electoral entre o que é Compromiso e o que é Encontro Irmandiño. Me dá impresión que este sería unha posibilidade dun mal menor. Nos non defendimos isto en un momento, nin estou dicindo eu que esa seña a solución que vai a plantexarse ao final, probablemente o mellor non é esa, pero sí que se está barallando esa posibilidade. De feito, a dinámica que iniciamos as tres forzas que compoñemos Compromiso con este acordo e esa dinámica que se vai materializar en asambleas, tamén en presentacións, en dinámicas conxuntas, nos próximos días, nas próximas semanas, probablemente configure ao final dous modelos, un modelo de Compromiso, que é o noso, e o modelo de Encontro Irmandiño, que probablemente acabe chamándose novo proxecto común ou outra cousa, ¿no?, que efectivamente empezou en instancia de parte, que foi aberto e no que están participando entidades e organizacións que non son directamente de Encontro Irmandiño, sobre todo chamémoslle da esquerda independentista que está participando aí, e entón probablemente a solución menos mala sexa unha alianza electoral. O ideal sería que Encontro Irmandiño dera por rematado o seu proceso, o seu propio proceso, chámelle Encontro Irmandiño, chámelle novo proxecto común ou chámelle a organización política X, e que definitivamente se incorpore outra vez a dinámica da mesa de diálogo e en vez de ter un Compromiso a 3, teñamos un Compromiso a 4. Eso sería a fórmula ideal. E a partir dese momento, poderíamos plantearnos dunha maneira multilateral, igualitaria, ordenada, un proceso de presentación dese proxecto a 4 por todo o país e ao tempo que se vai facendo unha consolidación organizativa, etc. Eu creo que isto é o que nos defendimos. Non está claro que isto sexe, eu digo con sinceridade, aquí hai máis xente que está participando nas mesas de diálogo. Eu creo que agora mesmo o que se atisba como solución menos mala sería unha coalición electoral ou unha alianza electoral entre Compromiso e o Encontro Irmandiño. Non é, desde o meu punto de vista, e para nós non é a mellor solución, pero o mellor non hai outra. O mellor non hai outra. A dinámica que planteaba Kiko, que é de entrar todos nunha dinámica conxunta, asamblearia, igualitaria, etc., sería a mellor e a que resolvería o tema, pero a mí me dá a impresión de que non estamos todos en esa sintonía, ¿no? Me dá a impresión. Entón,
probablemente a fórmula que cheguemos esa que acabo de decir, pero bueno, estou trasladando unha impresión persoal, non sei ni siquiera si a compartimos todos, ¿no? En calquera caso, o que sí é certo é que a partir de a próxima semana Compromiso vai iniciar un proceso de presentacións, de interpelación ca cidadanía, ca sociedade, respecto dos documentos que están todos colgados na rede, é dicir, probablemente nadie nos poda acusar de oscurantismo, porque os nosos documentos están a disposición de todo o mundo. Estábamos de cogaleguistas desde o principio e estamos de Compromiso a disposición de todo o mundo. Precisamente por eso son obxecto de polémico que esconde as súas cartas e non se define, é magnífico sempre, ¿no? Non ten chata, ¿no? Ou tacha. No noso caso, pois, como as ponemos sobre a mesa, pois, son susceptibles de crítica, de comentario e mesmo de escarnio en algún caso nas redes sociais, ¿no? Pero bueno, eu creo que esta dinámica de presentacións vai a consolidar o noso proxecto e eu confío, sinceramente, eu creo que vamos a facer todo o posible porque Encontro Irmandiño volva á mesa de diálogo e participe como fixo nas tres mesas que tuvemos, e se eso non funciona, que eu confío en que sí, que, porque se está vendo certo, estos últimos días se están vendo certos xiros, non? Respecto do proceso do novo proxecto común, e se non, pois teríamos que ir a unha fórmula de acordo electoral. Non deixo outra saída, non? Igual hai que dar un período de tempo tamén para que se clarifique un pouco o entorno na que se están movendo as asambleas. A que me refiro? A que esa convocatoria da que falaba Monteagudo. Están convocadas asambleas do máis dispar. É dicir, non hai un modelo de asamblea. Non? Cada unha foi convocada dunha forma distinta, unha foi de parte a nosa na que formamos parte en Ames Novo leva, é de antes de toda esta movida e somos convocados igual que estas que son convocadas ahora. Nós si estamos integrados por moitas tendencias distintas, entón o feito de que sean convocadas esa mesma reunión asambleas que non se sabe moi ben como foron surdindo cada unha delas vai levar un problema, non? Porque evidentemente non van a participar en esa reunión todas en igualdad porque cada unha naceu e evolucionou dunha forma moi diferente. Entón, está claro que vai facer falta un tempo de clarificación moi grande. Eu estou por ir a esa reunión porque eu son unha persoa que penso que hai que ver todo o que está pasando por aí. Sei que vai a ser conflictivo, sei que vai a haber problemas por isto que digo, non? Porque non hai uniformidade, non? Pero penso que a maneira de resolver os problemas é enfrentándose a eles, non? Entón, haberá que facer, pues sí, bueno, unha reunión desas asambleas que non sabemos moi ben o que son, nin de onde veñen, nin algunhas delas non saben a onde van. Clarificalo, pero eso leva tempo. E unha cousa que non temos agora é excesivo tempo. Unha cousa é levar o ritmo adecuado e outra é perderse no tempo, non? Entón, eu entendo a túa preocupación e eu tamén a teño, pero tamén sei que as cousas irán como teñen que ir. Entón, non podemos parar, temos que ir avanzando, temos que ir clarificando como están sendo esas asambleas, que o que hai, que o que aportan, que o que non aportan, as que sean viables, asumibles e que estén ben, pois utilizalas, as que non, pois haberá que ver como se pode facer para que se nos sexan, e iso acabará cando acabe. Por iso eu si estou de acordo con Manolo en que, vista unha convocatoria electoral anticipada, pois a solución vai a ser ir os dous grupos, non? En unha coalición, pero vai a ser moi difícil que en ese momento realmente esta clarificación este feita. A clarificación igual sí, pero bueno, un resultado útil igual non o temos todavía. Xan. A ver, entendo logo que o que estamos propondo aquí é dous procesos paralelos. Unha asamblea, chamalle puro como lle queira de chamar, e outro, non parecerei, que sería o de Compromiso, que sería unha
especie de asamblea presentación. Nos vamos disponiendo para que, para chegar ao punto de convocatoria de eleccións, onde intentarían converter en unha plataforma electoral. E eu penso máis a que, evidentemente, pois as ausencias de calendario son as que son. Pero quero dicir que non acabo, o sea, imos facer, despois desa convocatoria electoral, imos a facer o renovo proxecto común para tentar converxer, ou vamos a seguir realmente sin autodisolvernos como é a nosa intención inicial nun novo proxecto maior. Ao final acabaremos creando unha estrutura estable de varios partidos xuntos nun frente. Non digo que vayamos facer, digo que é un perigo que está aí diante. O sea, porque estamos a establecer dous novos proxectos comuns en paralelo, que é o que está desenvolvendo os mandiños independentistas e xente así, e outro que agora imos desenvolver nós. A mí a proposta das asambleas parece ben positiva e está ben, pero tamén temos que ter en conta que o proceso asamblear ou asambleario deixanos a moitos de nós fora na medida que non temos disponibilidade de tempo para votar 5 horas de debate 2 veces a semana. Entón, eso tamén é algo que deberíamos poñer diante de encontro de Mandiño e desas asambleas, hasta que non quedamos unha parte de sociedade importante fora. Pero non sei como será visto a nivel do conxunto da sociedade o feito que haxe eso, dous novos proxectos comuns desenvolvéndose en paralelo. Só unha aclaración, eso que estás dicindo o reiteramos en cada reunión 1 millón de veces. A encontro de Mandiño, o sea, ese argumento, non, de que unha sociedade do século XXI hai bastantes máis fórmulas que as asambleas para pulsar a opinión e recabar posicionamentos. Vamos, pero non hai forma. Manel. Sí. Eu penso que non hai dos proxectos. O que penso é que as asambleas a que nos estamos a referir son algo que está a utilizar unha formación para expandirse e para ter un maior pulso con respecto a outra organización que podía tamén hexemonizar ese proxecto común. En concreto, estou a falar do Encontro de Madrid e de Mis Galicia. Por eso nós somos ese punto central que tal. E, por lo tanto, non creo que haya dos proxectos. Hai unha táctica política do Encontro de Madrid para crecer, para desenrolarse ou desenvolverse e crear estrutura orgánica. É botar ese pulso. Esa é unha percepción que teño eu, porque as asambleas, vamos, non son tan democráticas. Vamos a falar toda aí. As asambleas poden ser, en calquer momento, manipulables, dirigibles, etc. E incluso teñen tics, é non veño dese mundo do bloque, pero teñen tics autoritarios, sectarios, en como se ve esa visión asamblear. Por lo tanto, penso que non hai dous proxectos. Proxecto común, hoxendía, é compromiso. É un proxecto que está aí desde distintas sensibilidades. É así. Que vamos a confluir, estou seguro que vamos a confluir. Encontro de Mandiño máis compromiso. Por que? Porque senón será un suicidio político. Non hai outra cousa. É dicir, así que, polo tanto, é unha necesidade de poder vivir. E entón, creo que ao tempo hai que darlle tempo, que eles esgoten o seu tempo en ese proceso que eles han elixido, e a partir de ese momento definitivo que eles consideren, bueno, pues, se entablará a mesa de diálogo, ou outra mesa de diálogo, da igual, pero que vai a confluir, porque senón eles non van a sacar nada, e se non sacan nada, esmorecen, e nós tampouco. Así de claro, entonces é unha necesidade vital. Hai que, eu non lle daría, hai que deixar pasar o tempo, porque o tempo necesita tempo. Entón non me preocuparía moito, me preocupa no sentido de que, bueno, que nós temos que respirar, nós temos un proxecto. Un proxecto central,
e vamos a seguir traballando aí, e vamos ir esquivando na medida do posible esas dificultades ou esas chinas que podemos encontrar no camino. Entonces, no, vamos a potenciar ese compromiso por Galicia, desenvolvelo en cada localidade, presentalo e a vez poñer esa ponte ou estender esa má a outro sector que é o encontro para que podamos confluir. Evidentemente, se o outro encontro vai a ter un problema, vai a ter un problema porque as asambleas xa empezan a falar de estatutos, de confederación, etc. Vai a ter un problema, esa contradición a van a ter que resolver eles. Igual que van a ter que resolver se meten aos independentistas. Porque Galicia é outra cousa, é outra historia. E nas asambleas esas non está o povo de Galicia. O povo de Galicia está na rúa, está na casa, etc. etc. Que nós vamos ter que dar unha oferta e en función á oferta que lles demos, así vai a responder o povo. Non por máis radicalismo, non por máis... tamén podría ser unha enfermedade infantil. Sería unha enfermedade infantil, por máis radicalidade que queramos dar, que pensemos que o povo vai a facernos caso. Moitas veces se vai á plaza do povo a salvar o povo e resulta que o povo non está ali na plaza. Kiko, eu que pretendo máis que bueno, ver como está a situación e tal, pero eu creo que o que nós deberíamos ter claro, independentemente de que despois puderamos ou non levar adiante a nosa estrategia, eu creo que nós debemos ter unha estrategia. Eu creo que nós debemos en función de cales son as nosas definicións, de cales son os nosos objetivos, tamén ver que o que, como nos gustaría trazar o camiño este que estamos percorrendo, independentemente de que despois teñamos as forzas que temos, que por certo creo que se estamos aproveitando bastante ben dentro do que cabe, pero bueno, que haxa posicións ideolóxicas similares que tendan a converxer non quere dicir que vayamos a converxer. Eso creo que estamos todos absolutamente convencidos. Ademais, eu incluso iría máis alá, no sentido de que eu, buscando liderazgos desta, como a veces se fala, ¿no?, antepoñendo o tema do liderazgo e tal, eu penso que hai un sector importante co que non vamos a conversar decididamente e co que eu, personalmente, teño moitas conversencias e que está no bloque nestes momentos. Entón, e algún líder que a mí me gustaría presentar as eleccións está no bloque tamén. Entón, algún día supoño que teremos que conversar todos, pero que quero dicir con isto é que cada un trazou xa a súa estrategia política e a súa estrategia metodolóxica para levar adiante objetivos que moitas veces son similares. Bueno, entón isto creo que tamén é o que está pasando aquí. Efectivamente, tal vez con o encontro Irmandiño hai diferencias, pero non tantas como para que non estemos a traballando. E máis é curioso, porque eu creo que incluso na cuestión metodolóxica, polo menos de principios, de metodoloxía, estamos de acordo, porque vas a súa página web, o que di, estamos de acordo, eu no tema asambleario, coincido con eles, como cuestión de legitimidade, non como cuestión de procedimento. Evidentemente, asambleas e convocadas, cando necesitas convocadas, non todos os días, non é o sitio en donde se teñen que debatir os documentos, ni nada por estilo. O sea, para iso ten que haber comisión, sectoriais, ten que haber, xa digo, unha estrategia de comunicación e de participación, que a comunicación ten que ser bidireccional. Non é dicir o que facemos, sino ver como se pode participar a través das canas. O que dixe Anduro, totalmente de acordo. Hai que facer que a xente participe, iso non son as asambleas, pero en algún sitio hai que tomar as decisións, ou refrendarlas, melhor dito. Entón, aí ten que haber un proceso de base. Eu digo que asamblear, e bueno, podemos debatir, pero bueno, eso é o que dicimos nas nosas ponencias tamén. Eu creo que os Irmandiños se confundiron porque, non porque nos principios estén equivocados, eu os comparto. Están equivocados na estrategia. Aquí todo o mundo fixo o seu cálculo estratégico. Estivemos esperando un mes por máis Galiza a que se constituíra como partido, despois da fenda interna que tuvo, se reconstituíra e fixera unha estrutura territorial que agora todos aceptamos que boa. Claro, pero estiveron un mes facendo eso. Mientras outros estábamos facendo documentos para posicionarlos públicamente e dando ideas e tal. Outros estiveron simplemente reforzándose. Bueno, está ben, cada un temos ser. Evidentemente, coa mesma legitimidade do mundo, pois Irmandiños, eu creo que equivocadamente, decidiu
pois es facer esta estrategia, estou de acordo con Manel, manipuladora no sentido peor da palabra que les mesmos critican a súa. É dicir, porque é cuestión que as asambleas comarcais, que son que empezaron, se son representativas de nada. E eles empezaron por aí, porque como eles mesmos din na súa folla, na súa página web, era a estrategia do PEGA para controlar a organización con 20 e pico asambleas comarcais. Claro, pero non é representativo, porque todos sabemos que despois, en algunhas comarcas poden funcionar ben, pero non aquí na que estou, se avisaron entre eles, non nos avisaron os de Ami Novo, as asambleas que funcionan, claro, se avisan entre eles, van eles, pois eles son os que ao final, gracias a eso, reforzan a súa propia organización. Ben, nos optamos por outra estrategia, que é a das ideas, non nos reforzamos con a organización, e así ose, bueno, somos 50, tendo en conta por onde empezamos, está mal, pero a nosa estrategia foi facer un documento de ideas, cada un tuvo a súa. Eu penso que se hai posibilidades de xuntar todo o que nos movemos ao redor do que máis ou menos podemos alcanzar coa vista entre todos, pois deberíamos ver como cal é a folla de ruta que temos para xuntar. Tamén digo unha cousa, ao redor de moita da xente, quer dizer, a xente que estamos ao redor destas ideas, moitos procedemos do BNG. A maneira que tiñamos de traballar era na asamblea local. Moita xente non estaba escrita a partidos políticos e sigue sin estarlo. Claro, a mí me parece que ese sistema que aínda continúa vivo en moitas localidades e que pode recuperarse, claro, hai que ver como contamos con esa xente independente que considera que o novo proxecto ou a nova referencia ou compromiso que se está facendo eles tamén forman parte de dereito original, digamos, non? Entón, eu o que quero dicir é que a mí me parece que o tema da asamblea local deberíamos impulsarnos, non esperar a que nos chegue unha convocatoria e ver que facemos, sino o acordo de converxencia que se fixo público dixo que había que impulsar asambleas locais, non facer presentacións públicas. Transmitir estes acordos a asambleas locais que eu entendí sempre decisorias, en donde se iba a participar, e a marxen de que haxa outros mecanismos, xa digo, como elemento legitimador. Penso que non podemos ceder en eso. E máis, eu creo que deberíamos ser nós os protagonistas dese proceso de asambleas locais e non esperar a que nos convoquen outros. Entón, agora, damos a palabra a Luís María Salgado, membro da Coordinadora Nacional de Alternativa a Maiur e xunteiro en Áraba por Bildu. En nombre de Alternativa y en el mío propio esta invitación a estar aquí. Me alegra mucho, la verdad es que siempre es bonito volver a la tierra de los padres. Y por otro lado me alegra también mucho por ver que en esta tierra gente de izquierda, galleguistas de izquierda, se empiezan a moverse. En algo que pueda confrontar con un sistema que nos está metiendo en la peor crisis de la historia, probablemente. Es importante tener muy claro ese discurso, porque ese es el discurso que desea oír la gente y espero que también los gallegos, que hay que confrontar con este sistema y hay que modificarlo. Alternativa nos une en cierta medida con ecogaleguistas, el haber nacido de un grupito de gente, nosotros no más allá de 100 personas, que creíamos en una forma diferente de hacer política, que creíamos que había que reconvertir la izquierda, había que revolucionar la izquierda para poder revolucionar el mundo. Había que intentar sumar en vez de dividirnos y por pequeños matices irnos separando. En esa idea estuvimos de acuerdo, y en esto no os voy a dar una chapa sobre todos los diferentes nombres que hemos ido adquiriendo a lo largo de la historia y los que nos quedan por adquirir en las próximas autonómicas. Nadie de aquí sabrá cómo los llamamos. Entonces no os voy a dar, pero desde un principio teníamos muy claro que nosotros no podíamos crear una izquierda transformadora. Nosotros solos no íbamos a poder. Esto es algo que hay que aunar esfuerzo. Y en ese esfuerzo, pues hay que saber entablar relaciones con diferentes, pero sin perder nunca la identidad. Si
Si no perdemos la identidad, podremos seguir construyendo. En el momento que perdamos la identidad, no habrá más construcción, porque al final nosotros como alternativa, por ejemplo, somos algo muy pequeño dentro de Amaiur, vamos a llamarlo así. Sin embargo, sí que tenemos nuestra influencia ideológica, ¿no? Reconstruir la izquierda desde la unidad y la diversidad. Y nosotros decimos izquierda radical. Aquí algunos el término radical lo han rechazado un poco, pero nosotros utilizamos la palabra radical por el concepto de violento, de contra... No, porque queremos ir a la raíz del problema, y la raíz del problema es el sistema. Y contra ese sistema necesitamos la emancipación. Y tampoco es la emancipación nacional como único objetivo. Es la emancipación de las personas ante un sistema capitalista que pone el mercado por encima de ellas. Tenemos que recuperar la economía en el centro las personas en el centro de la economía. Necesitamos la emancipación de los pueblos, de la cultura, el derecho a tener nuestra propia identidad, nuestra propia cultura. No por ello separando a los que no comparten nuestra cultura, sino aunándoles en la nuestra, en que nos respeten, en que nos apoyen. Necesitamos la emancipación de separarnos del sistema económico que nos roba la democracia. Aquí se está hablando de asamblea. La democracia hay que reestructurarla, hay que hacerla renacer, y este es un buen inicio. Esta asamblea es un buen inicio. Hay que crear una nueva democracia, una democracia que no se base solo en la democracia representativa de las elecciones cada 4 años. No, hay que conseguir crear modelos de democracia participativa, de democracia directa, donde el propio ciudadano pueda decidir como mínimo lo que se toca al lado, qué baldosas va a tener su calle. Y sobre todo, hemos ninguna lucha emancipativa tendrá sentido si somos incapaces de que el sistema de opresión más antiguo del mundo, ese que somete al 50% de la población de este mundo, caiga. Si no somos capaces de que el patriarcado caiga, de que las mujeres puedan luchar en igualdad de condiciones con los hombres, si no somos capaces de conseguir que el feminismo integre nuestro discurso, pero no como algo bonito en un artículo 18, sino que impregne todo nuestro discurso, no habremos avanzado nada. Yo termino como he empezado, agradeciéndoos de corazón la oportunidad de estar aquí, dándoos un abrazo solidario desde Euskal Herria y deseando que todo salga bien, que este proyecto siga creciendo, y nada más que ni un paso atrás y salud. Tamén que chegou un saúdo de Iniciativa Verds de Baleares, que inclui ademais un convite para participar no segundo congreso, o 16 de xuño. Damos agora a palabra a Vicente Monteagudo, da Dirección Nacional de Iniciativa del Poble Valencià Compromís. Bien, buenas tardes. Antes de nada, agradeceros la invitación que nos habéis hecho. Independientemente del agradecimiento que transmito por parte de lo que es Iniciativa y de Compromís, también a mí personal, porque me ha permitido pues conocer de cerca cuál es vuestro debate y sobre todo el talante personal de cómo estáis abordando todo este proceso, que es sumamente interesante. La segunda parte, el segundo saludo que quiero transmitir es el de Mónica Oltra y el de Paco García, son los portavoces de la Iniciativa, que en fin me han pedido de manera personal que os transmita sus saludos y el cariño y el interés que está siguiendo todo este vuestro proceso. Y después transmitiros una percepción personal, y es que sea posible hacer política desde la amabilidad. Y eso es muy importante para el proyecto político que vosotros estáis intentando impulsar. También ha sido un elemento muy importante para nuestro propio proyecto político en el País Valenciano, y entiendo que el proyecto de futuro de lo que es la izquierda del siglo XXI tiene que basarse sobre los elementos de lo que ha sido hasta ahora la política competitiva. Antes me ha impresionado la intervención del compañero Esteban. Ha sido muy concisa, muy clara y con alto contenido político. Y también quiero hacer una pequeña intervención, porque antes hablaba de física y de química,
es que yo era aficionado antes a la cosa de la ciencia. Si te miras un poco y metes zoom al microscopio, empiezas a ver lo que es el mundo de las partículas y lo de la física y la química confluye. Y encima, si ves los quarks, te das cuenta que se identifican por el famoso spin, y ese spin está clasificado por conceptos como el sabor, color. Y si encima empezamos a hablar de la mecánica cuántica, te damos cuenta que las cosas son y no son, y que lo importante sobre todo es la actitud y la voluntad a la hora de desarrollar los elementos. Entonces, con todo este proyecto que tenéis delante, es fundamental, y eso es lo que habéis transmitido, por lo menos yo me llevo al País Valenciano, es esa voluntad de, esa capacidad de, esa generosidad, y me parece que son las claves del éxito seguro que vais a tener en este proceso político que habéis empezado. Bien, dicho esto, que no son más que... Pero en fin, son impresiones personales. La política también es parte de ese tipo de cosas. Yo compartir, esta mañana hemos estado a la una, hemos pedido una pequeña reunión de compartir ideas. La verdad que me siento identificado completamente, y lo digo de iniciativas, ¿no? Ideas como la necesidad de regenerar la izquierda, la renovación, el elemento de convergencia. No me voy a callar tampoco otra cosa que me impresionaba, ha sido un compañero vuestro que ha estado hablando, porque nunca desde la negatividad he visto tanta esperanza, ¿no? Porque ha habido una persona que ha intervenido, no me acuerdo ahora, que decía, y ojalá esto se disuelva. Fíjate cuánta esperanza hay, porque yo cuando he sentido que cuando decía disolverse no era para desaparecer, sino es porque tenemos algo nuevo tan esperanzador que va a sumar tantos, ¿no? Es decir, con qué pocas palabras se expresa tanta esperanza, ¿no? Me ha gustado también ese tipo de cosas. Yo he dicho todo esto, hay tres elementos básicos que he percibido de vuestro discurso. Uno es el tema de voluntad de regenerar la izquierda, el elemento de la convergencia, esa generosidad de que planteáis, entiende vuestra disponibilidad, está en disposición del futuro, eso es muy importante. Después hay otra cosa que también me ha gustado y que pienso que tiene mucho recorrido, y es la concepción de hacer un movimiento mucho más amplio galleguista, en donde se sienta representado todas las gallegos y gallegas que viven en vuestro país, y que piensen que están defendiendo un proyecto que abarca absolutamente a todo el pueblo gallego, y de que todas las capas sociales sin distinción pueden formar parte de ese proyecto. Desde una afirmación ideológica como la ecosocialista que nosotros compartimos, y entiendo que hay que hacer un proyecto mucho más amplio en donde se sientan identificados todos gallegos y gallegas con una vocación de mayoría y con la voluntad de cambio y de gobernar. Eso me ha gustado mucho también. Me ha gustado mucho también que en esta asamblea, en otras, he asistido y se empieza siempre con la intervención de los invitados para hablar de nosotros. Afortunadamente he tenido que escuchar todo, lo cual me ha alegrado mucho, y sobre todo que habéis empezado hablando con representación de los movimientos sociales. Que también pienso que es otro elemento que está dentro del ADN del proyecto que estáis poniendo en marcha. Y hay que decir que es un proyecto político, y estoy seguro que habéis vivido las fuentes de la experiencia del 15M y todo lo que ha significado en las críticas al estatus político actual, y es el tema de la representatividad, de la importancia de la ciudadanía, de la fuerza que tienen las asambleas locales en la conformación del proyecto. Y también otra cosa que también me ha gustado mucho y que compartimos es el concepto de cooperativa. Porque probablemente no existe la figura jurídica, como habéis comentado, esa figura jurídica que representa lo que es cooperativa. Nosotros lo defendemos y lo utilizamos también en iniciativas en el País Valenciano. Y la defendemos como una fórmula de encuentro y de suma. La cooperativa implica, es decir, reconocer cada uno de los entes, sin perder su propia entidad. Y ser capaces de buscar actuaciones políticas globales de interés mutuo sin perder la entidad ni la soberanía con el de las partes. Sin tener que entrar en esas pequeñas negociaciones de física que hablabais antes, de porcentaje de aquí, porcentaje de allá. Cada uno es el que es, hay que admitir el que es y ser capaz de trabajar con lo que es cada uno en un proyecto superador de cada una de las partes. Me ha gustado mucho también, la verdad. Entonces, si dais cuenta de todo lo que estáis haciendo aquí, nos sentimos plenamente identificados con vuestro proyecto. Por lo tanto, el mensaje que os quiero dar es que la iniciativa del País Valenciano estamos a vuestra disposición. En la medida que podamos y podamos ayudar, no dudéis en contar con nosotros. Tenemos mucho interés en mantener este tipo de relaciones. Hoy por hoy, pues, o sea, tenemos el Congreso de Diputados, Waldo es el representante de Compromís y Segur, y está a vuestra disposición ante cualquier iniciativa que consideréis que tengáis que llegar, entiendes, al Congreso de Diputados. Y ya, de una manera muy, muy simple, pero muy esquemática, comentar un poco nuestra experiencia administrativa, porque a lo mejor puede servir.
Nosotros hace 4 años tuvimos la osadía de lanzarnos al ruedo político, pero no por el interés de las personas que formamos parte de lo que era iniciativa del pueblo valenciano, sino porque entendíamos que el ejercicio de la política está en función de las necesidades de la población del pueblo. Y entendíamos que había un espacio político que había que cubrir, no porque nosotros quisiéramos estar allí, sino precisamente para resolver los problemas de la ciudadanía. La política no se hace del interés particular de cada uno, sino la capacidad que se tenga de proyectar, es decir, modelos y proyectos para que la ciudadanía apoye. Éramos muy pocos y fue una cierta aventura. Tuvimos dos cosas claras. Primero, la percepción de la necesidad de política, de elementos sociológicos que entendíamos que podía respaldar nuestras propuestas ante un declive de lo que era el PP-PSOE, ante un declive de la izquierda tradicional que no llegaba a los sectores nuevos, ante la necesidad de la juventud y las capas sociales emergentes que no contaban referentes. Nos lanzamos precisamente con ese perfil ideológico, con una voluntad de convergencia. Iniciativa, fuimos capaces de hacer acuerdo con LOC y con el PERS, una coalición. Y fue una coalición en donde nos constituimos con cuotas, porque esta es la física de la política. Pero como también entendíamos la mecánica cuántica y que lo importante entiende ser la actitud y la visión de futuro, sabíamos que eso no tenía que quedar ahí. Hace apenas un mes, tanto en el Congreso de Iniciativa como en el Consejo Nacional del Bloc y en el Congreso del BES, han aprobado, es decir, unos estatutos en que compromiso de coalición pasamos a formar una fuerza política. Hemos llegado a aprobar que las elecciones de nuestros representantes serían por primarias. Y todos los elementos que habíamos iniciado, entiendes, como proyecto general, hemos conseguido que a través de la confrontación amable y política en la base, entendiesen que ese es el futuro del proyecto político que defendemos. Lo digo un poquitín en nuestra experiencia, lo puedo transmitir, es importante sobre todo la actitud, la confianza en el proyecto para conseguir éxito. Y después lo último, y perdonad que me extienda, y es un cierto interés en estar aquí con vosotros. Nosotros somos una fuerza política de ámbito nacional, de país, una fuerza política valencianista, soberanista, no somos independentistas en el sentido estricto, no rechazamos el independentismo, pero luego no somos nacionalistas, es decir, tenemos un ámbito de actuación de país. Somos muy conscientes que hacer un proceso de cambio para combatir la crisis con eficacia pasa por las políticas y alternativas que tengan una dimensión más amplia que estrictamente la de país. Necesitamos, como el agua de mayo, la confluencia, la cooperativa con proyectos políticos afines en el conjunto del Estado. Necesitamos, como es agua de mayo, coincidir con proyectos políticos comunes en Europa. Y necesitamos, y entiendo que es un reto de la izquierda, tener un proyecto global que entiende que sea capaz de presentar frente a lo que es la crisis esta generada por el capitalismo, que es completamente salvaje y que nos puede deparar todavía muchas más desgracias para que tenemos. Debe de formar parte del proyecto de izquierda esa visión amplia y universal para construir alternativas en todos los ámbitos que nos muevan. Y la necesidad de confluencia es algo que nos pide nuestro propio género. Por eso estamos aquí. Agradecido vuestra presencia, pero es que nos interesa estar aquí. Europa la tenemos cerca, las elecciones europeas seguramente habrá que construir una fuerza política con nuestros perfiles y espero que podamos seguir hablando de este tipo de cosas en el futuro. Muchas gracias por... Remate esta quenda de intervencións Jordi Guillot, que é senador da Entesa Catalana de Progrés, vicepresidente tamén de Iniciativa per Catalunya Verds e que xa estuvo con nós na anterior asamblea e repite, debe ser que lle guste. Daniel, saludar en nombre de Iniciativa, ofreceros todo o que tengamos e que podamos ofrecer para o nacimiento e fortalecimiento do vosso proyecto. Y no es que quiera repetir, es que nos interesa muchísimo, porque como decía Vicente, que lo vuestro salga bien. Porque cada uno está en su territorio, cada uno está en su
en su nacionalidad, pero a nosotros nos interesa que a nivel de Estado y a nivel europeo proyectos similares avancen. Yo os quiero felicitar en primer lugar porque en estos momentos de un profundo malestar, de desconcierto, de un gran sufrimiento social, osáis, os atrevéis a levantar la bandera del socialismo galleguista, osáis, os atrevéis a crear un espacio de trabajo político, fraternal, riguroso, amable, de buen rollo, y creo que eso es muy importante. Porque mirad, el ecosocialismo ni es un bote salvavidas para náufragos, y se construye a partir de restos de naufragios. El ecosocialismo es la respuesta que creemos más acertada a los retos del siglo XXI. El ecosocialismo nosotros creemos que es el programa y el proyecto político que hoy en día puede dar respuesta a las contradicciones que están en nuestra sociedad. Y la izquierda comprometida, la izquierda renovadora, no está en crisis. Aquí está en crisis de la izquierda desmotivada, la izquierda entregada, la izquierda vieja, esos viejos proyectos que están fracasando, que ni se pueden quejar, ni pueden reivindicar. Toda izquierda que ha fracasado, ella tendrá que pasarse cuentas de por qué. Y no puede comprometer la emergencia de nuevos proyectos que intenten dar respuesta a los nuevos problemas. Porque uno de los retos de la crisis actual que estamos sufriendo de todo orden es que se está llevando por delante a todo lo viejo. Y por eso es tan imprescindible, tan necesario, que emerjan proyectos que como mínimo no sufran el síndrome de Colón. Que es, esto va a Colón, no sabía ni dónde iba, no supo ni cómo llegó y a dónde llegó. Nosotros tenemos que saber dónde vamos, cómo llegar y dónde queremos llegar. Y creo que esto es importante. De la misma manera que nuestra experiencia, en vuestra experiencia, sabemos que no estamos solos, ni solos podemos. Que hay que construir proyectos con otros. Que estos son procesos. Que a veces los ritmos y los objetivos no son los mismos. Que puede haber contradicciones. Pero nosotros, la gente de izquierda, que tenemos el deseo de trazar hojas de ruta que vayan del inicio al final, tampoco podemos olvidar que cada paso que se da modifica la realidad. Y por eso es tan importante que si en vuestro proceso aquí en Galicia sois capaces de ir avanzando paso a paso, ya veréis como cada paso modifica el posterior. Por lo cual tampoco obsesionaros mucho en ver qué va a pasar en el último peldaño, pues ya se verá. El problema es ir subiendo la escalera en positivo, de manera unitaria, y en positivo. Pues un proyecto va a nacer seguramente en el momento más delicado, más grave de la historia de nuestra democracia. Hay una crisis durísima, una crisis que encima se agrava por estas respuestas neoliberales. La crisis está motivando una involución conservadora en tantos ámbitos de la vida de nuestro país. Y la crisis es excusa para un proceso de recentralización que quiere poner fin al poco o mucho proceso de descentralización que ha habido en el Estado. Y eso es, por esto es tan importante que en esos momentos de crisis, la izquierda socialista, lo que nosotros y vosotros queremos representar, tengan clara dos cuestiones. La primera, hay que resistir para defender, para movilizar, para concienciar, pero sobre todo hay que dar esperanza. Y sobre todo hay que dar esperanza a la gente que lo está perdiendo todo. Y la manera de dar esperanza es, en primer lugar, con un diagnóstico alternativo de la realidad. Explicar de manera diferente lo que está pasando. Y en segundo lugar, dar respuestas diferentes, alternativas, a la solución de los problemas. Yo estuve aquí en febrero y pude leer los 10 ejes del manifiesto que aprobasteis. Y este es el camino. Encontrar una manera diferente de tratar la gravedad de la situación que vive nuestra sociedad. Pero hay una crisis económica, es verdad. Hay una crisis política, es real. Pero sobre todo, la más grave es la crisis moral y ética, la profunda crisis moral y ética que sufre hoy en día nuestro país. Y para responder a esta crisis moral y ética, la emergencia de un proyecto como el vuestro, comprometido con las nuevas formas de hacer política, con la coherencia, con la honestidad, con la transparencia, con la participación, en definitiva comprometido con la gente, es el mayor antídoto
para poder recuperar la confianza de todos aquellos y aquellas que en definitiva lo que quieren es vivir en progreso y en felicidad. La misma felicidad que Mar García y yo os deseamos. Gracias por vuestra atención. Damos la palabra a Geli Rodiño para que nos presente esa proposta sobre la renta básica. Bueno, pues moitas gracias, boas tardes. E menos mal que vaya a proxección, porque para min isto é moi novo e menos mal que teño algo para ampararme, así que bueno. Pois cando estuvemos en Oleiros, pois falamos, bueno, do punto da renda básica de cidadanía que non estaba moi desenvolto e que, bueno, pois hai que enchela un pouco e darlle máis peso, porque consideramos que é unha proposta que ten que ir aí, non? Bueno, partimos da premisa de que cando se inicia a metade do século pasado empeza a traballarse o estado de benestar, pois pártese de unha premisa do pleno emprego, de que a integración ven polo emprego e se non tes emprego estás fora do sistema. Entón, había que ir por aí, había que desenvolver, había que regenerar unha Europa rota pola guerra, e había que traballar o pleno emprego. Pero ao mesmo tempo, empezan a medrar cada vez máis as bolsas de pobreza e de exclusión social. Toda a xente que non pode entrar en un posto de traballo, pois é pobre, casi perseguido, casi criminalizado, e está ao outro lado da sociedade. Aí empezan a desenvolverse os plans de loita contra a pobreza, empezan a saber como o problema é a pobre, non? Aí tamén se empezan a desenvolver as rentas básicas, pero un modelo, o que se entende como un modelo débil, un modelo que mantén as persoas nunha situación de pobreza, non lles permite, arriesga aquí en Galicia, que se está ahora modificando, pois sea que mantén as persoas nesa situación de pobreza, non lles permite salir adiante, e en certo modo tamén se apoia esa renda básica e se fai un pouco de control social sobre esta parte da población. Sen embargo, a economía capitalista pois naturaliza a situación, isto é o normal, parte dos os danos colaterais de unha economía de mercado, non? Ese é o paradigma do século pasado. Agora nos encontramos nun momento tamén histórico no que abunda a precariedade laboral, aumenta o número de persoas empregadas pobres, temos máis do 20% de persoas en desemprego, dentro da xente moza supera os 33% de persoas que non poden acceder ao ben do traballo, e ao mesmo tempo síguese, amplíase o recorte social, mercantilízase todos os sectores da vida, é o que fai que estemos nunha sociedade cada vez máis polarizada. Unhas cantas persoas con privilexios, con poder adquisitivo, e cada vez máis somos os que formamos parte da normalidade da pobreza, normalidade de non poder chegar a fin de mes, normalidade de non poder acceder ao ben do traballo. Eso é como nos estamos encontrando agora, nunha crise, pero non somente unha crise económica, a crise dun modelo de sociedade. Un modelo no que se estaba sustentando, no que se apostaba polo pleno emprego como algo posible, algo que había que conseguir. Sen embargo, dámonos conta de que nin económicamente, nin ecolóxicamente podemos lograr ese pleno emprego. Sen embargo, sí que hai recursos, sí que temos unha nación rica en capital humano, en patrimonio, en recursos, que sí que pode haber recursos para todos e todas. De aí a proposta da renda básica de cidadanía, unha renda básica individual, non como a actual renda básica débil, que é familiar, que é destinada a todas as persoas, sin ningún tipo de contraprestación, e que sexa como mínimo o limiar da pobreza. Esta sería unha proposta a implantar de xeito gradual. Aquí en Galicia estáse facendo neste momento un estudio de viabilidade, hai estudios en Canarias, en Orotava creo que hai, vendo un poquinho como sería a implantación, como sería ese plan de viabilidade, de que xeito gradual se iría implantando, non?
E o que alega a proposta que se fai de renda básica é para conseguir recursos para este tipo de medida sería unha resignación das partidas de gasto que existen na actualidade, porque as persoas en situación de pobreza teñen pouco gasto, pouco consumo. Sin embargo, é moi caro manter este sistema de manter estas persoas en esta situación. O que se propón pois, é unha resignación de gastos, de partidas, de pensións básicas, subsidios, que serían xa directamente para esta renda, e abaratar todo o que é a parte de control, de xestión, que xa non faría falta, tamén todo o gasto en temas de seguridade militar, por exemplo. O sea, a idea é reasignar, organizar o que temos e quitar as políticas que se echan máis impositivas, as medidas de gasto público que sexan máis persecutorias ou de control das persoas que están en situación de desemprego ou de pobreza, e ao mesmo tempo tamén acabar co fraude fiscal, que sexa realmente, que sexa unha política real de redistribución da pobreza, ou, perdón, da riqueza, e tamén o establecemento de impostos directos ao capital, ecotasas, o que sea, gravar o sobreconsumo. Esas serían as dúas medidas por onde van as vías de financiación para a renda básica. O que se pretende, basicamente, coa renda básica de cidadanía, non é soamente, pois, rematar cunha lacra da pobreza. Eso xa sería o primeiro. Pero o fundamental é facer unha transformación da sociedade. Unha sociedade na que a política este atento a redistribuir a riqueza que temos, atento ás necesidades de toda a poboación, no que o emprego non sexa soamente visto como unha obriga. Neste momento non podemos verlo como unha obriga, hai que verlo como un dereito, na que habería que redistribuir a riqueza, sí, e tamén o emprego. Todos queremos traballar, e hai que facer unha redistribución da capacidade e do interese polo traballo. Tamén sería unha transformación a nivel económico. Non sería... Non podemos seguir con esta línea de sistema económico productivo, de producción continuamente para arriba. Temos que entrar na línea do decrecemento ou da economía sostible. E aí tamén esta medida tamén axudaría a equilibrar a voracidade da economía productiva. Tamén entraríamos noutro tipo de sociedade, na sociedade no que non habería pobreza, na que as persoas se poderían desenvolver con outra liberdade, terían capacidade para desenvolverse persoalmente sin estar tan suxetas á economía do mercado. E tamén sería un cambio a nivel cultural, na cultura do que é a cultura do traballo, primando tamén outros traballos, non somente o productivo, tamén o traballo doméstico, o traballo comunitario tan necesario para o desenvolvemento da nosa cidadanía e das nosas comunidades, non? Tamén sería oportunidade das persoas desenvolverse a nivel de traballo doméstico e traballo comunitario. Por outro lado, tamén sería a forma, a vía de acabar coa cultura do consumismo, do despilfarro. Tamén aprender a vivir mellor con menos, a saber aproveitar os recursos que temos. Outro tipo de traballo máis comunitario, fora a veces do que é o mercado de traballo, da economía, de mercantilista. Bueno, esta é unha introdución. Consideramos que estamos noutro tempo, que hai que abrirse a outras posibilidades, a outras formas de facer, e esta sería unha das propostas. Gracias. Recordad entón que esta sería unha especie de engadido ao programa de novas ideas para o século XXI. Un complemento do que xa existía e figuraba no programa que debatimos en Oleiros.
Abrimos agora un turno sobre isto e tamén sobre os outros apartados do documento, se alguén ten algún interés en debatilo. Me estou referindo aos apartados cara unha Galicia sustentable, que era o número 2, a defensa do ben común, que era o número 3, dereitos e obrigas, que era o número 4, globalización e paz, que era o número 5, e a modo de epílogo, que era a radicalidade e a regeneración democrática. Casi nada. En calqueira caso, como o tema está traballado nos últimos 3 meses e o coñecedes, pois en todo caso abrimos un turno por si alguén ten alguna cuestión que comentar sobre estes aspectos. O que planteou Geli sería unha especie de engadido complemento no apartado 4. Xacobe. Somos un partido amable. Me gusta moito que se meta a renda básica explicada pormenorizadamente. Me parece unha cousa que faltaba e que hai que poñer. Pero, bueno, me gusta como está este documento. Quería falar de un par de engadidos que creo que son necesarios neste documento. Vale. En primeiro lugar, me faltaría unha explicación máis pormenorizada de como aforra isto, non? Agora mesmo temos un sistema de que para pedir unha subvención hai non sei cuántas personas analizando subvencións, vendo se son válidas, analizando tal, que é un gasto enorme e que creo que se se explica iso no documento queda moito máis claro que isto se é viable e que incluso non aforra cartos. Vale. Logo, hai un ámbito da renda básica que a mí me gusta moito, pero voto de menos aquí, que é o de que desestigmatiza tanto a pobreza como outras cousas. Por exemplo, unha persona esquizofrénica que pide unha minusvalía e lle dá unha paga, ten unha paga por loco. No, o sea, tú estás cobrando porque estás loco e non podes trabajar. E dicho decimos con cartos. É unha forma de insultar benevolamente, non? A renda básica eliminaría eso. E unha cousa que me falta no documento. E unha terceira cousa é a eficiencia no obxectivo no público obxectivo, digamos. Ao chegar esta renda a todo o mundo podería disfrutar dela e non só aquelas persoas que teñan unha rede social ou uns coñecementos ou uns contactos que lle digan, oye, se está esta xora podes pedila. No, o sea, aforraríamos esos pasos e chegaríamos directamente máis o meollo da cuestión. Sería unha explicación que no punto social tamén me faltaría. E logo un último punto, pero isto xa a modo máis friki, sen decir nada, que hai un autor tremendamente neoliberalista, Milton Friedman, que eu me quedei asombrado destas cousas que faz en YouTube e para conocer al enemigo, que o que nos chamamos renda básica, el apropón un análisis bastante similar ao noso, el apropón como imposto negativo sobre la renta. Le pon ese nome e o inimigo máis inimigo que podemos ter propón exactamente o mesmo que a nos. Entonces, o deixo aí como idea, non sei se sería bo poñelo no documento ou non, pero o deixo aí no aire. Ben, Xan. Quería intervir solamente para apoyar a idea de introducir pormenorizadamente esta proposta da renda básica, porque eu creo que está directamente vinculado a unha cousa que nos propoñemos nos nosos documentos políticos, que é a participación. Para poder participar realmente e eficazmente en política, en sociedade, o que seña, o primeiro que temos é o empoderamento do noso propio tempo, que ora temos investido en horas de traballos inútiles para podernos manter vivos.
básico para empoderarnos do noso tempo e disponer unhos medios que nos permitan disfrutar deste tempo. E esos medios están situados na renda básica. Así que parece perfecta a súa intención. Ben, máis intervencións? Ben, se estamos de acordo, damos yo visto bo a este apartado co engádego de Geli e supoño que quero entender que tú recolles as emendas de Xacobe, non? E a que propón Xano. Estamos de acordo? Sí. Ben, pois se non hai máis sobre este amplo capítulo dos documentos, pois quedaría aprobado en esos términos con o mismo criterio anterior por asentimento. Estamos de acordo? Ben, o seguinte bloque de traballo, e non é unha referencia implícita a nada, fai referencia ás eleccións que se propoñen, perdón, están antes os estatutos. Hai unha serie de modificacións de estatutos, están aprobados antes. Perfecto. Pois entonces entraríamos no apartado de elección. Sabedes que hai unha elección de Consello Político Nacional, unha elección de Coordinadora Nacional e unha elección da Comisión de Garantías. Eu creo que tedes aí as propostas. Vamos a empezar pola proposta de Coordinadora Nacional, Comisión de Garantías e Consello Aberto. Hai unha proposta que eu creo que tedes todos, ou non está por aí? Non está? Está. Bueno, pois dou conta desta proposta para que todos a coñezades. Xoán Hermida González, coordinador, coportavoz, María Xesús Bo, vice... Eu vos pediría... Non está, Hermida non está. Sí, pero... Saleu, estaba aquí a noso lado para que non o coñecera. María Xesús Bo, que está aquí ao meu lado, sería vicecoordinadora e tamén coportavoz. Eu, Manuel Dios Diz, tamén sería vicecoordinador e coportavoz. Xan Duro Fernández, por favor, está aí. Tamén sería vicecoordinador. Geli Rodiño Medrano, que estaba aquí, tamén sería vicecoordenadora. Xosé Pérez Rei, que está aí atrás, sería tamén vicecoordinador. Pepa Faraldo Vallés, que está aquí, tamén sería vicecoordinadora. Xacobe Abel Fernández, que acaba de falar fai un momento, tamén sería vicecoordinador. Lucía Vizoso, que está aquí ao meu lado, tamén sería vicecoordinadora. Manel Cardoso, que era un tipo de melena que do metal de Ferrol, que estaba por aí, que agora non está, pero estaba aí, o coñecedes. Tamén sería vicecoordinador. Silvia Rodríguez Fontán, que está lá así tan un brazo, sería vicecoordinadora. E hai dúas persoas que non figurarían expresamente na Coordinadora Nacional por razóns de carácter persoal, que serían Juan Martínez García, que non está aquí, ese señor de melena, e Manel. No, é que a xente non sabía quen eras. Bueno, Juan Martínez García, que é o rapaz que estaba levando as relacións cos convidados, este rapaz que vende Ecos, e por último Carme Carballo, que non está aquí, tamén por razóns persoais, e que sería a responsable de prensa. Polo tanto, temos unha Coordinadora Nacional, que é a que antes leín e presentamos, e dúas persoas que non figurarían, pero que cumplirían labores da propia Coordinadora Nacional, que son Juan e Carme. Esta é a proposta, non? Algún comentario, alguna crítica, alguna felicitación? No, a ver, non sei, os explicaxes. Nos vamos a seguir traballando igual, no sentido de o núcleo de 40 personas que compoñemos a comunidade, por así decirlo, que era a xestora, non? Que se quere incorporar, se pode seguir incorporando. Vai seguir tendo un consello político
público, que máis ou menos somos 38 personas, pero tamén vai ter os seus clandestinos, entre comillas, porque hai xente que quere seguir na clandestinidade e non salir do armario, non temos ningún problema, pero que vamos a seguir traballando en horizontal entre nós. Pero bueno, creo que corresponde a pasar dunha fase máis líquida a unha algo máis sólida neste proceso, ademais que vamos a necesitar juntarnos con outros, pois ter unha especie de órgano que de alguma maneira asegure a relacións, a vida e a actividade diaria, non? E ese é o que se nos plantea son, non? E logo hai un que nos obliga a lei, pero que é unha machada, non? Bueno, temos unha comisión de ética, dereitos, como se chama ao final? Bueno, comisión ética tal que sería o equivalente a unha comisión de garantías dos partidos clásicos, que estaría formada... Esa comisión tería función de, si non acordamos, como nos plantexou Daniel, o camiño correcto, esa comisión nos dice, para onde va. Bueno, esta é unha proposta de tres persoas, que me falta unha, que é a que está no medio. Ah, que... non, falta unha porque falta unha. Ah, bueno, pues temos dúas persoas, pero teñen que ser tres, entonces si alguén se anima a formar parte desta comisión de garantías, unha sería Manuel Rodríguez Comas, que está aí, outra sería Carlos Samoedo, que non está, que é da Coruña, un profesor da universidade, e faltaría unha persoa máis, porque ten que ser de tres. Se alguén a poder ser unha muller, digo, para que non sea tantos homens. Bueno, a comisión de garantías do que hai que facer neste partido do que hai que facer neste proxecto, a comisión de garantías vai a ser o que menos traballo vai a ter. Entón, se alguén, e se non o deixamos así, a ver, non mandarei tres, quedar dous abertos e xa. E o Consello Aberto é o que decía Xan, é dicir, a xestora ampliada coas persoas que teñen interés, con ese criterio aberto de incorporación de quen quera votar unha man. A ver, entón, a idea non é... En realidad, o que estamos aprobando é a coordinadora, porque o Consello vai seguir o criterio de quen quere incorporarse. A ver, ahora, con un certo grado, xa de os que estamos ir falando entre nós, non é o primeiro que chegue, non? Pero en ese criterio aberto, non? Quen vai incorporando, se queda participar. De todas formas, aí hai un tema que hai eso, 4 ou 5 personas que estaban funcionando na xestora que non se pudo falar con elas e non sei se queren aparecer ou non públicamente ou seguir no armario, entón que nos dedes esa facilidade tamén para falar con elas antes de subir a web. Esto é unha comisión política, vayamos a ter algún día, non? E nada, se antes fuera así sin potencial, pues ahora... Por asentimento. Asentimento. Pero con sentidillo, eh? Bueno, entón pasamos agora as intervencións. Eu, a ver, a xente está moi cardique, de feito temos a mitad de asamblea no bar. Eu faría 5-10 minutos de descanso e logo xa empezamos con a declaración. Sí, sí. Con 15 minutos de retraso, imos iniciar o acto de clausura desta Asamblea Constituinte de Espazo Ecosocialista Ecogaleguistas. E queremos darlle a palabra, en primeiro lugar, a Paulo Carlos López, que é secretario xeral das Mocidades Nacionalistas Galegas. Amigos, amigas, creo que xa vos podo chamar compañeiros e compañeiras. En primeiro termo, agradecervos o convite da Mocidade Nacionalista Galega, da súa executiva, dentro do seu Consello Nacional, en nome da toda a militancia, os ecogaleguistas, agora Espazo Ecosocialista, e tamén queremos poñer de relevo un par de cuestións. Para nós, foches realmente un gran descubrimento deste proceso, porque sempre puxetes por riba de todo a xenerosidade, explicitáxeles, que simplemente queredes compartir e avanzar en ideas, declinando as posicións ou os postos,
Esas novas ideas que se fundamentan na cultura da paz, unha radicalidade democrática. E, sobre todo, tamén, coche de esquén, falabades antes da organización líquida, agora un pouco máis sólida, de conxugar participación, horizontalidade, con tamén execución e toma de decisións. A día de hoxe, estamos a vivir unha época de reacción. Os que algúns se denominaban progresistas, ora son conservadores. Os conservadores, ora son reaccionarios. E os reaccionarios, ora son neocons. Ante isto, e coa excusa da crise, estamos a vivir un período no Estado español de recentralización. Vivimos unha sorte de nacionalismo español que, baseado na sorte da eficiencia e eficacia, quere acabar con todo, comenzando polo Estado das Autonomías. Tamén estamos vivindo unha contradicción que se pode cualificar en termos de esquerda-dereita, en termos de progresismo, conservadorismo ou reacción, no que o 1% se quere impoñer sobre o 99%. Pero tamén é moi importante, temos que valorar que a día de hoxe non só nos estamos xogando a cuestión da participación, a cuestión do nacionalismo, estamos nos xogando o galeguismo, estamos nos xogando a democracia en sentido pleno. E mirad, parece mentira que os que nos autodenominamos xente de esquerda, xente progresista, teñamos a día de hoxe que defender os principios básicos do liberalismo clásico, que non son outros, por exemplo, que a defensa da separación de poderes ou que as decisións políticas se tomen nas institucións escollidas democráticamente pola cidadanía. Dadevos conta que nos están deixando un espazo moi amplo para xogar e temos que saber aproveitarlo. Falábamos antes de que estamos nun período de recentralización. Estamos tamén nun período de crise que se quere combater con austeridade. Mirade, tamén os liberais daquela dos 40 e dos 50 entendían que para activar a economía era preciso unhas políticas basicamente keynesianas. Lembrades vos do New Deal nos Estados Unidos, pero unha política que en épocas de depresión incentivaba a acción pública a economía. Polo tanto, é agora de novas ideas, contamos a cuestión tamén do keynesianismo verde, e da defensa da democracia no seu sentido pleno. E a día de hoxe que temos en Galiza? Pois en Galiza temos un goberno do Partido Popular, o goberno do señor Núñez Feijóo, que se converte nunha auténtica brigada de demolición. Queren acabar absolutamente con todo. E digamos, no ámbito da mocidade, dende a mocidade nacionalista galega, pois mirad, difícil acceso a vivenda. E a resposta do goberno do Estado é cargarse a renda básica de emancipación. 70% de paro xuvenil. Que nos queda? Emigrar. Pois nin tasequera o goberno de Núñez Feijóo ten a diferencia de facer un plano de emprego xuvenil. En a cuestión das bolsas e a cuestión das taxas universitarias. A resposta, menos bolsas e subida das taxas. Que están facendo? Estánse cargando o principio básico do Estado do Benestar, que non é outra cousa que garantir o acceso universal ao sistema público universitario por parte de toda a cidadanía. E agora, ecogaleguista, espazo ecosocialista, está inserido nun proceso de reformulación, todos xuntos estamos inseridos nun proceso de reformulación do nacionalismo e do galeguismo, na construcción dese novo referente político. Dende o noso punto de vista, ten que sustentarse en tres cuestións fundamentais. Primeiro, en ter claro que queremos ser a alternativa de goberno. En segundo termo, ter claro que temos que pivotar sobre dúas cuestións fundamentais que conxuntamente deberemos desglosar, que son defensa do autogoberno e defensa do Estado de Benestar. En terceiro termo, temos que saber que a radicalidade democrática tense que concretar en mecanismos de participación directa para a ciudadanía. E xa para rematar, aparte de darvos outra vez a saúde aos nosos parabéns, dicir que o noso objetivo, sinceramente, é sermos, todas e todos nós, o parapeto que democrática e cívicamente pare o Partido Popular e as súas políticas. Nais máis nada e moitas gracias. Ten agora a palabra Xoán Antón Pérez Lema en representación de Acción Galega. Como xa falei antes, e para facermos máis líquidos o encontro, pois vou esgotar simplemente a miña intervención dicindo moitas grazas, parabéns, compañeiros e compañeiras. Hasta ahora, efectivamente, como decía Paulo, era des amigos e amigas, ahora compañeros e compañeiras, e que eu creo que estamos todos concitados en un momento absolutamente histórico. Desde logo, os retos son moi importantes, a situación de base é extremadamente complexa, as solucións, insisto, van ser mixtas, mestizas, eclécticas,
pero o proceso de construir alternativa para a maioría social, unha alternativa que ten que ser institucional e de goberno, pero tamén moi enraizada na sociedade, na maioría social, e moi horizontal, estamos a facela e a construíla. E de verdade, moitísimas gracias, porque sin a chega co socialista, sin a chega co galeguista, hasta aquí non teríamos chegado. A palabra a Xosé Constenla en representación do Encontro Irmandiño. Boa tarde a todos e a todas, amigos e amigas, compañeiros, compañeiras, militantes xa do Espazo Ecosocialista, outras organizacións. Nos, ou eu, estou aquí un pouco encargado de traervos os parabéns pola vosa constitución, dende a coordinadora do Encontro Irmandiño e tamén de toda a organización. E se cadra a miña intervención, ou a intervención do representante, neste caso, do Encontro Irmandiño, pois pensades que vai a outro ritmo, ou máis despacio, non, pero, ou máis rápido, pero non, non se trata disso, non? Tamén supoño que existe, pois o mellor no ambiente, certa incertidume sobre o que podemos transmitir ou o que podemos, de alguma maneira, traer aquí como mensaxe política, non? Eu, o primeiro que quero dicir é que teño a convicción, teño o compromiso, ademais, persoal e colectivo, de que sería unha responsabilidade histórica non chegarmos a unha proposta, a un proxecto colectivo común de todos e todas, non? Eso que vaya por diante. O Encontro Irmandiño, como sabedes, nunca neste proceso negou a participación, o contrario, senón que tivo en consideración o espazo ecosocialista agora, non? Ecogaleguistas, un pouco de, digamos, distorsión nos nomes, que xa non sei exactamente como chamarlos, en todo caso, son os da Folla de Carballo. que unha grande visión colectiva. E estaba dicindo que o Encontro Irmandiño, digamos, sempre tivo neste proceso a preocupación de dar voz a todos os interlocutores e a todas as persoas. De aí radica esa cuestión dos dous ritmos. Nos iniciamos un proceso, neste longo proceso de longa duración, que era tratar de reparar unha das principais eivas que nos víamos que existe entre a sociedade civil e as organizacións políticas, os referentes políticos, que era que non existía trasvase, non existía ósmose, non había unha relación directa da cidadanía que non militaba e os seus referentes políticos. De aí que optamos por dinamizar asambleas territoriais, asambleas locais, nas que convidamos como un máis a participar a todo o mundo. Ese proceso ainda non chegou o seu culmen. Ese proceso está todavía vivo. É un proceso que aposta porque máis alá dos procesos electorais, que son importantes e que teremos que debater se realmente é acaído aparecer ou non, porque para nós o principal é sobordar precisamente o marco xurídico político que estamos padecendo, que estamos no que estamos instalados, pois de alguma maneira a xente, ese desencanto, ese desgoberno que estamos padecendo, que si realmente existe unha base, que existe, que alimente os nosos programas políticos, os nosos principios éticos, ideolóxicos, e que realmente dé lugar a un reto fundamental, que é adquirir hexemonía social. Non só se trata de unha cuestión de representación institucional, efectivamente, gobernar é, de alguma maneira, a ferramenta, o mecanismo para conquerir ese estado de benestar, para superar o marco autonómico, para enmendar os erros que o nacionalismo galego tivo até agora nestes últimos 25 anos, estes últimos 25-30 anos. Non? Para iso, vos xa sabedes que a nosa metodoloxía é intentar facelo de abaixo cara arriba. Outra das cousas, das eivas que as organizacións políticas estivemos de alguma maneira denunciando é que non existía unha toma de decisións dende a base, dende abaixo. E é unha das cousas que nos temos como un principio
que non podemos sobordar, que non podemos traspasar. Non vamos a participar en nada que non emane do povo, que non emane de abaixo, que non emane, que non se vexa como algo máis de 4 ou 5 ou 6 persoas referentes políticos que chegan a un acordo nunha mesa. Eso nos entendemos que non é, de alguna maneira, honesto, non é sensato para os tempos que corren de tratar de ofrecer a xente, ao povo galego, unha alternativa creíble ao que hoxe estamos, existe no panorama político, non? Dito isto, e xa para rematar, para nós estamos nunha etapa ilusionante, se cadra a máis ilusionante dos últimos 15 anos, non? Deste primeiro decenio do século XX, estamos por primeira vez traballando en positivo, ollando a xente aos ollos, os compañeiros de outras organizacións, os compañeiros dos procesos, estamos todos sen alforxas. Estamos todos, de alguna maneira, traballando a follos descubertos, non? De alguna maneira, sen reparar en alícuotas de poder, sen reparar en quen ten máis ou menos votos nunha asamblea, e iso para nós, ou para min, a título persoal, que durante moitos anos padecín panoramas distintos, pois pareceme máis ilusionante disto. Como digo, é ilusionante e sería unha irresponsabilidade non aproveitar toda esta sinerxia, non aproveitar todo este conxunto de imaginación, de creatividade, de que a xente súa común estamos aportando e estamos construindo para non adquirir unha maioría, digamos, social neste país que consiga mudar realmente as cousas, non? E poñerle un parapeto a todo este estado de malestar que estamos a padecer. Por lo tanto, amigos, amigas, moitísimas grazas polo convite. Celebramos e apoiamos, transmitimos a solidaridade a esta organización, a este referente político nacente no país. Verémonos moito máis pronto que tarde. Falaremos do que teñamos que falar a cara descuberta e seguro estou convencido de que isto chegará a bon fin por unha Galiza liberada. Para rematar esta quenda de intervencións, Xulia Gundín, que representa a Máis Galiza. Non pasas desapercibido. Bueno, creo que é un momento de alegría porque se consolida un proxecto que xa viña de atrás e aparte supoño que para os que estamos en Máis Galiza pois de dobla alegría porque é un proxecto que como a nós nace co obxectivo de confluir e de crear un proxecto máis amplo, aglutinador, generando unha nova forza propia para o país desde os valores da esquerda e, polo tanto, bueno, pois, son parabéns para eles e parabéns para nós tamén porque andamos empezamos a, ou seguimos avanzando no camiño no que, desde logo, Máis Galiza está emperrada que é construir un proxecto político que consiga afrontar efectivamente o desafecto que ten a xente aos partidos políticos, non tanto a política, e nese camiño pois, encontrámonos cos compañeiros, cos galeguistas, que a verdade é que nos aportaron moito desde o ámbito das ideas, e ainda que eles insisten en que esa era a súa principal achega que querían facer, eu confío en que será tamén necesario, absolutamente prescindible, que tamén se fagan as achegas desde o punto de vista de implicación persoal e de creación de referentes, en aqueles insisten sempre en que ese non é a súa objetivo fundamental, pero creo que non lle vai quedar outra que estar aí dando a cara polo proxecto que están contribuindo, unha parte moi importante a construir. Temos deses dous retos, temos o reto efectivamente de que ese proxecto político que nos que creemos firmemente desde a senorosidade de moitas partes ser capaz de ofrecerle a cidadanía porque creo que efectivamente a cidadanía quere participar nunha forza política e está ben que consigamos chegarnos a centos ou a algún miles de persoas
pero creo que todos temos que ser conscientes que o que temos que ofertar a ciudadanía é unha forza política que votar tamén. E, por tanto, temos que ser conscientes que o que temos que ofertar unha forza política para miles de persoas, muitos miles de galegos e de galegas. Desde unha xenética propia, e eu creo que, efectivamente, os valores que aporta, que chega o co-galeguismo, bueno, son moi importantes, e iso creo que é unha das novedades precisamente do proxecto que se pode estar construindo, porque máis alá de retóricas, as que as formas políticas a veces se nutren, porque despois non conducen a nada, creo que o galeguista efectivamente se cree que é posible facer unha política que detecte os valores e que non hai por que renunciar a eles para conseguir seguir sendo unha forza política apoiada por miles e por unha parte importante da cidadanía, porque a xente é lista e a xente se pode facer ver as cousas, non renuncia a eso. E desde esa percepción eu creo que temos xa moito avanzado. Fago un chamamento a paridade en temas de homens e mulleres, en temas de moitos ámbitos de igualdade que hai que reclamar e que deve estar a xenética do proxecto. Fagámoslo ben, recoñezamos nas diferencias, efectivamente, recoñezamos no que temos en común, que temos moito, e falemos extramuros. Creo que temos que deixar de falar para nós mesmos, para os que somos. Somos moitos, pero demasiado poucos para o que temos que ser. E eu creo que xa temos que poñernos xa de inmediato, desde as tres patas, as catro patas, as cinco patas, as patas que sexan, falar xa a cidadanía, porque os tempos son malos, e eu creo que máis que nunca é necesario máis política, menos economía, menos xestión, e o que se necesita, que este país o necesita como agua de maio é pues, política, facer política, e iso é o que nos está facendo. Se está facendo por parte do goberno Feijóo, pues, é un xerente, un administrador de fondos escasos, de recursos escasos, pero que o seu objetivo fundamental é reducir o déficit. Ese é o punto final do seu proxecto político. Es decir, non ten un proxecto para o país, e eu creo que iso temos que facer llevar a cidadanía porque nos vai a ter costes moi importantes se non cambiamos máis ben pronto que tal. E nada máis, enhorabuena para todos e agora nos toca traballar. En nome da Coordinadora Nacional elexida esta Asamblea Constituinte, damos a palabra a Xoán Hermida. Foi moita ilusión. Bueno, parabéns a todos e a todas por o traballo feito nestes, iba a decir seis meses, pero creo que mentiría, non este ano, non, porque en realidad este é fillo da Iniciativa Ben Común, de que sei que hai sempre a Iniciativa Ben Común que estades tamén en outras organizacións políticas e sociais, pero eu creo que corresponde decir que somos fillos da Iniciativa Ben Común e tamén corresponde decir que somos fillos do 15M, de que algúns logo nos dan estopo por decir estas cousas, porque creo que sin o 15M e sin a Iniciativa Ben Común se non estaríamos aquí e non hubéramos posto en marcha o 9 de dezembro do ano pasado, hai seis meses, este proceso que nos levou hasta aquí, non? Digo que me fai moita ilusión, primeiro porque acabamos de elexir unha coordinadora de 12+1, isto é moi bíblico. Habrá un Judas aí que nos traicionará para vendernos a facelo derecho. Pero creo que é boa señal, non? É dicir, aparte de ser paritario, creo que conseguimos, non? Quen desequilibra a paridade, en este caso son eu, 7-6, pero creo que vamos a empezar a facer un traballo de máis sólido. Non vamos a deixar de ser o que éramos, quero dicir, Xulia, nos vai seguir importando solo as ideas. Si al final temos que participar en sitios onde non nos gusta, participaremos, pero nos importan sobre todo as ideas e así vamos a seguir sendo. E a pesar de que eleximos esta coordinadora de 13, vamos a seguir contando, obviamente, con un saludo ás dúas novas incorporacións a este antecesor, ahora a este Consello Político Nacional de 41, pero vamos a seguir estando abertos a novas incorporacións a eses 41, porque creo que a dinámica ten que ser a mesma que iniciamos, construindo de abaixo arriba un proxecto novo, como fixemos, e tamén intentando chegar a acordos mínimos para poder desenvolver tamén ese traballo de abaixo arriba con todos e todas
as persoas que queren construir un espacio amplio do galeguismo político e da esquerda nacional. Pero temos dous retos, por así decirlo, non? E creo que van paralelos, pero non son o mismo. O debatimos, foron os elementos centrales do noso debate hoxe. O debate en Oleiros foi o debate das ideas, pero ese foi o debate de como ser capaces de introducir este espacio, un espacio máis común. E nos queremos proxectos que traigan alternativas ao PP. Somos un proxecto, un partido 2.0 con data de caducidade, non? Pero a data de caducidade vai estar en eses objetivos. Non sei se teremos que facer como os compañeros da Mayur cambiarnos de nome 20.000 veces, xa levamos un ritmo, non? Pero non sou o objetivo, non é o nome do partido, porque creo que eso é o de menos. Decirvos unha cousa máis para rematar, creo que polo que agradecer, primeiro unha fila de agradecimentos que creo que é importante. Agradecer a moi especialmente a Jordi Guillot e a Iniciativa per Catalunya polo respaldo, case o cheque en blanco que nos deron desde o principio, non? Porque vir un partido serio, coa tradición social e política que ten Iniciativa, facer unha aposta destas características por algo que non se sabía moi ben o que iba a ser, creo que merece o noso agradecimento, non? Agradecer tamén aos compañeros de Compromís, porque creo que, e non é casual que o nome, ainda que non o propusemos nós, sea Compromiso por Galicia nesta primeira fase unitaria, creo que eso significa que o exemplo de Compromís tamén calou, non? De ver como poden cooperar distintas forzas con programas diferentes nun espacio cooperativo que, por desgracia, como decíamos antes, non existe na legislación española, pero seguramente algún momento existirá, non? E agradecer, ainda que o secuestrou Filipe, os compañeros de Alternativa e de Mayur por estar tamén con nós. Agradecer aos compañeros e compañeras do novo proxecto común, que a mí non me gusta chamarle así, e creo que a nadie, non? Estaros aquí. E para rematar diría, a ver, se nos ten tildado de moitas cousas, non? De perroflautas, non, por ahora, non? Eu creo que o que somos fundamentalmente, e eu co que me identifico e creo que co que nos identificamos todos aquí, é que somos arraiados. É dicir, non somos nin de ali, nin de aquí. O sea, non somos nin da esquerda dogmática, nin do centrismo, pero tampouco somos do nacionalismo ideolóxico, tampouco do españolismo ideolóxico. Somos eses arraianos, esa xente que está no límite de porque non lle gusta os extremos, non? É dicir, que quere ese espacio central, donde se poda sentir cómodo todo o mundo, donde podamos construir con todos, cos dun lado e desde outro, pero desde a nosa posición arraiana. Porque a veces as posiciones arraianas, a pesar de que eu tiña un compañero nun partido que militei hai moitos anos, que seguro que conocedes porque militou con vos tamén, con algúns de vos en Esquerda Galega e con algúns no Bloque, que se chamaba Manolo Crisanto, que dicía o peor nas guerras é estar no medio porque te caen hostes dos dois lados. Bueno, pois agora vamos estar no medio e esperemos que non nos caen hostes dos dois lados, sino que acaben todos vindo a trincheira para empezar a construir a alternativa á dereita. E nada máis, te vemos. Solo nos queda empezar a traballar. Máis, quero dicir. Isto quero dicir. Moita sorte.